A todos e a todas, estamos na Casa Tomada, na Coruña, no programa que pecha a tempada de a primeira tempada de Galiza Ano Cero. Como se observa, é un programa un tanto especial, en canto a que é aberto ao público. É un programa co que se pecha unha era, pero tamén se abre outra, como se observa con este novo formato. Formato que se vai utilizar para falar de unha cuestión que seguramente vai ser a decisiva no próximo curso político. Estamos nun momento de crise do réxime, crise do modelo seguido do 78, unha crise que ven derivada dunha especie de ciclo de maios. En maio de 2010 racha, digamos, as últimas paciencias, as últimas confianzas, cando Zapatero, pois, decide entregarse xa sen ningún tipo de complexo ás políticas neoliberais. En maio de 2011, co 15M, con todas as súas eivas, con todas as súas matices, abre tamén un novo horizonte, desde logo cambia por completo boa parte do relato político. E finalmente, hai poucos días, en maio de 2014, as eleccións europeas definen, moven por completo os marcos, abren unha crise sen precedentes no bipartidismo e en moitas outras cuestións, moitos outros alicerces deste modelo, ata o punto de que dous auténticos bustos parlantes, non como a min, como Felipe VI e Leticia Ortiz, teñen que tomar o mando da monarquía nunha especie de operación sistémica un tanto extraña, en tanto que parece que como querer convencer ou encariñarse aos seguidores de Iron Maiden cun concerto de La Pantoja. Neste extraño escenario, o seguinte maio é dentro dun ano. Ese seguinte maio fala das eleccións municipais. E de municipais, mesmo de municipalismo, aunque teño que recoñecer que é un término co que teño moitísima prevención, dado que nesta cidade, noutro mini réxime, como foi o vasquismo, iso de municipalismo utilizouse constantemente para como sinónimo de localismo, e ao mesmo tempo como sinónimo de negocio escuro, pero bueno, todos entendemos que cando falamos de municipalismo, falamos do municipal. E o municipal é saber se vai ser posible construir outra Coruña. Se nesa cita electoral, como se vai plantexar, hai novos elementos, novos suxeitos, se queremos falar así, no? Dentro do mundo político, e desde logo novas formas e novas culturas. Usaremos Coruña un pouco como exemplo para todo o país, a Galiza no cero en concreto, que lle colle máis preto, pero desde logo neste novo formato tamén existe a intención de levarlo por todas as cidades do país. Pero hoxe tócanos a Coruña. E aquí, na Casa Tomada, acompáñanos varias persoas que representan moi ben a vida cultural, perdón, a vida política, tamén cultural, desta cidade, e que poden servir para analizar o gallar tamén sexa para que dentro dun tempo recordemos este día de pluralidade, de análisis, de ilusión, como un día importante en canto que, en contra desta tendencia que sempre tivo a esquerda alternativa neste país, que é a tendencia total, absoluta, a depresión, resulta que nos atopamos aquí bastante ilusionados. Espero que esa ilusión siga a crecer e a medrar. Acompáñanos moi rápido César Santiso, concelleiro
de Esquerda Unida, María Xosé Bravo, concelleira do Bloque Nacionalista Galego, Santiago Lamelo, da Fronte Cívica, Toni Gómez Reino, activista social e tamén membro de Galiza Ano Cero, Manuel Rivas, escritor, xornalista, Rocío Fraga, tamén activista social e componente do equipo de Galiza Ano Cero, Alberto Lema, que é escritor e sindicalista. Con eles imos falar de se outra Coruña é posible, sobre todo se é outra Coruña é xa real, por iso pode ser posible. Falamos do ciclo do 15M ao 25M, que coincide tamén, por desgraza, co ciclo de Negreira nesta cidade, o ciclo do ciclo do PP no poder, que non deixa de ser unha especie de reedición, incluso mesmo alcanzando maiores cotas de arterismo do antigo réxime de Paco Vázquez, e que imos primeiro debullar en que lugar estamos para saber ata onde podemos avanzar. Básicamente, a pregunta é así de sincera: cal é a situación política da Coruña agora mesmo? Me colle así de enfronte, por exemplo, Toni, se queres comezar ti, pois adiante. Vale, nada, obrigado. Nada, tamén iso, dar, xa que empezo e que xa me desnudou como do equipo de Galiza no Cero, darvos a benvida a todos e a todas. Nada, eu creo que, bueno, que probablemente se xa unha análise compartida, non? E de feito, como comezaste ti dicindo, non? Eu creo que o primeiro que hai que falar é, lóxicamente, tamén na cidade, e no país e no Estado, pero, bueno, da debilidade dos dous partidos de réximo, ou como lle queramos chamar, ou como lle podemos chamar a partir do que pasou esta semana pasada, os partidos dinásticos, non? Concretamente o PP e o PSOE. Eu creo que, bueno, está claro que o PSOE, pois nesta cidade, non ten ningún tipo de proposta alternativa ao que xa fixo durante os últimos 20 anos, que foi, pois sabemos todos o que foi, redes clientelares, acabar con o momento de señal, etcétera, etcétera. E ademais disso, pois eso, está ben claro que non ten ningún tipo de, tampouco relevo a nivel de persoas, non? É algo significativo que se xa Mar Barcón a que continúa sendo a persoa de referencia, non? Cando, entre outras cousas, pois foi partícipe de cuestións vinculadas a Nova Caixa Galicia, etcétera, etcétera. Despois temos un PP que, alén de que entendo que aquí hai concordancia ideolóxica de que non nos gusta absolutamente nada, ou de que é un antagónico que aquí representamos, pero alén do máis, eu creo que é evidente que chegaron ao poder político en María Pita máis por unha cuestión de péndulo, pois eso, de fluxos, non? De voto estatal, que porque tiveran un proxecto de cidade, aínda que for liberal, non? Ben armado. E, bueno, e despois temos a vergoña, non a altura de Compostela, pero, bueno, temos unha vergoña importante de ter toda esa xente xa imputada e, digamos, que enfangada en diferentes dinámicas de corrupción, non? Eu creo que, digamos, que eso dibuixa un espacio que creo que si se dá unha, bueno, por lo menos discusión, si debates, creo que por lo menos pode ser, non sei se sería moi forte dicir, un enemigo a batir posible, non? Creo que, por outra parte, temos, pois eso, os movimentos sociais na cidade e cidadáns, non? Que sí que é certo que a día de hoxe, bueno, continúan ou están relativamente atomizados, pero que, baixo o meu punto de vista, nestes últimos anos demostraron ter un proxecto de cidade, tamén atomizado, pero que creo que o que hai que facer é cohesionar, non? Hai un proxecto de cidade a nivel urbanístico, hai un proxecto de cidade a nivel económico, a nivel de cuestións de xénero, migración, etcétera, etcétera, non? Entón, creo que temos unha serie de actores que sí que teñen un desexo e unha proxección de cidade, non? E finalmente, baixo meu punto de vista, o que hai tamén, e que hai que, creo que hai que un elemento para discusión, ou xa, aquí entre compañeros e compañeiras, pois esa, digamos, que ese espacio de, xa falando mesmo electoral, no, esa subxectividade cidadá crecente, bueno, que se manifesta en unha posibilidade de cambio, non? Que na cidade agora mesmo, pois eso, ronda, se facemos un sumatorio das forzas que se sitúan no plano da esquerda real, pois suma aproximadamente o 30%, non? Entón, bueno, como dicían os clásicos, eu creo que as condicións obxectivas están dadas para o cambio social na cidade, non? Outra cousa é as subxectivas e o que demos feito. As condicións obxectivas son tamén que faledes en que eu teña que intervir o máis posible, o sea, tomada a palabra en cal momento, cando queirades. Bueno,
que quiera seguir. A mí me parece que efectivamente las elecciones locales, sei que a política non se esgota nas eleccións, e niso estaremos de acordo, non ao contrario. Ven a ser pois a manifestación ou esa punta do iceberg que condensa pois moitas outras cousas que están pasando ao longo do tempo, non? Pero sí é certo que ademais dentro das eleccións as locais eu penso que teñen un valor clarísimo, non? Anticipatorio, ademais, non? Estas que veñen efectivamente quero pensar ou penso que hai indicios de que vai pasar algo importante, non? Vai haber unha mutación. É certo que tamén estamos a falar de Coruña, penso que é importante tamén esa dimensión, digamos, singular, específica que teñen en cada sitio, porque as mesmas forzas políticas ou as mesmas siglas resulta que ao mellor non traballan do mesmo sitio, quero dicir, en diferentes lugares do mesmo xeito, non? Son máis ou menos eficaces ou están máis ou menos, digamos, conectadas ca sociedade, xeneran transformacións sociais. Entón, cinguínose un pouco a Coruña, non? Que tamén ten ese carácter un pouco de metáfora de outras cousas, o que estamos a vivir agora, a situación que temos, é unha situación excepcional, realmente. Inda que se nos presentan estas paisaxes como normais, non? Estas paisaxes de este tipo de réxime que vivimos agora en Coruña, é unha situación relativamente excepcional. É certo que ao mellor é a decantación do que do lado máis escuro do que foi a etapa anterior, que, como se dixo aquí, foron máis de 20 anos de vazquismo, que iso sí que foi réxime tamén, non? Pero o vazquismo, quero dicir que a situación política non só sería concederle demasiada importancia a, digamos, definir todo o que pasou na Coruña, aquí houve o vazquismo, que foi como unha especie de andazo, e que se foi, non, nese período houve moitísimas loitas, non só houve loitas agora, podemos lembrar algunhas, podemos lembrar como se conseguiu que o hospital militar non se privatizase, López Avente, un hospital público, como se loitou no caso do asilo, non tivo bo suceso finalmente, pero foi un modelo de loita no que participaron máis de 80 entidades, a xente na rúa, non? Defender. Ben, podríamos ir enfiando moitas loitas. O que quero dicir é que penso que estamos nunhas condicións en que Coruña, é dicir, a Coruña é unha cidade anfibia, non? Niso estaremos de acordo. Como talismo, hai unha parte tamén visible e invisible, non? Tanto nos movimentos culturais, sociais, políticos. Entón, estamos agora, digamos, a parte visible podemos debullala, pero tamén é importante, eu penso que este encontro, en que medida somos quen de anticipar esa parte invisible que está claro que está emerxendo. Está emerxendo porque, pero non porque sexa algo absolutamente novo, que hai elementos novos, pero porque tamén esa parte, esa Coruña invisible, ese almeiro, resistiu ao longo do tempo mesmo nunhas condicións pois tan, digamos, esmagadoras, empobrecedoras, como ecolóxicamente, na ecoloxía política e cultural, como foi o período este. Eu, para min, o remato, este período que é excepcional en canto que a primeira vez que goberna ten maioría o PP a dereita para gobernar en Coruña, é a primeira vez, ao mellor, dende que exista política, non sei, pero dende Roi Sordo, antes de Roi Sordo, a primeira vez. Entón, nese sentido, é algo excepcional como sigla, pero claro, está aí porque de algún xeito é o envés a outra parte da moeda, non alternativa, pero vai, é unha clonación do que foi o vazquismo, non? Entón, penso que está claro que o 2015 vai haber unha, penso que vai ser o momento da emerxencia desa Coruña, digamos que agora mesmo na condición anfibia está máis menos visible. Eu xa non falaría de vazquismo,
Eu falaría de pailanismo. Estamos nun réxime de pailanismo total, porque se siguen as mesmas políticas que empezaron a facerse con Paco Vázquez, exactamente as mesmas, dunha cidade con obras totalmente carente de sentido, con edificios históricos que se derruban, como falaches antes do asilo, además feito con nocturnidade e alevosía, porque foi un derrubo que foi pola noite. O mesmo tipo de obras sin sentido, cheas de cartos, o sea, destragando cartos, como por exemplo, como ben sabedes, as obras da Mariña, recentes, non? Entón, penso que estamos nese período. Pero penso que é un período tamén que está en decadencia. Está en decadencia coincidindo co surdimento, resurdimento ou a forza que están a tomar os movimentos sociais na cidade, non? Moitas veces, nas reunións que temos, moitos movimentos sociais, queixámonos de que a xente non resposta, que todavía falta unha especie de unidade nas loitas e tal, pero penso que ese pouco a pouco vaise conseguindo, a xente pouco a pouco vai respostando, as loitas vanse achegando a ser unha especie de loita unitaria. Temos algúns exemplos de moitas reunións de grupos diferentes que aí ya nos parecía que estaban como enfrontados, agora empezase a xuntar e a falar. Eu penso que parte desto tempo o propio movimento social e tamén pois, as últimas eleccións eu penso que algún que outra forza política, algún que outro partido do réxime tamén pois, viu un pouco as orellas ao lobo, non? Están pois, cambiando un pouco as súas actitudes. Non? Entón penso que é positivo, o que pasa é que sigo a pensar que unha carreira a longo prazo é que isto non vai cambiar dun día para outro. Non? Antes falabas da maioría absoluta do Partido Popular, e unha maioría absoluta co 24% do censo electoral, contando a abstención e contando os votos nulos. Non? E, sen embargo, eso quere dicir que hai unha maioría de xente na cidade que non votou ao Partido Popular, e, sen embargo, ten a maioría absoluta. Entón, a suma de votos é maior a suma de votos, digamos, das forzas... Sí, votos, pero da suma de votos dos que votaron ao Partido Popular, dos que non o votaron, porque hai forzas de esquerda, moitas forzas de esquerda que poden se xuntar, xente que non votou, xente que non quere votar, que non está de acordo co voto, que non quere un Estado, por exemplo. A xente que non votou, en maioría, con respecto a que votou. Entón, un reto dos que temos, tanto os movimentos sociais como políticos, é chegar esa xente. Chegar esa xente e preguntarlle cousas concretas, é dicir, que cidade queremos para na Coruña? Porque está moi ben falar de cousas así un pouco etéreas, por así dicirlo, pero cousas concretas, que cidade queremos? Queremos unha cidade peonil, queremos unha cidade para os coches, queremos un tren de proximidade, queremos manter o noso patrimonio arquitectónico e cultural, queremos unha cidade na que se poida facer deporte na rúa, que non podemos facer deporte na rúa porque apenas hai instalacións, as instalacións que hai son de pago ou moi alonxadas ou pouca, queremos unha cidade nas que os nenos podan xogar na rúa, moitos os que temos nenos, pois ir a deixar os rapaces xogar por aí, pois gusta, non? Por unha cidade que está tomada polo tráfico, non? Tipo de cousas concretas, non? Que podemos facer coas vivendas baleiras, que pode facer o Concello coas vivendas baleiras, non? Ese tipo de cousas ten que entrar no debate, non? Ten que entrar no debate político, os políticos que están aquí tamén ten que estar seguindo o guión que levemos a xente, a cidadanía, eles transmitilo e facelo propio tamén. Un pouco por análisis. Lembro de que os micros son para a tele, digo porque si estamos falando moi baixo para o público. Eu estou medio sordo, pero ese problema meu, pero... Eu que sempre falo baixo, pode ser un problema. Creo que sou típico dos ensinantes, que sempre falamos baixo e logo xa é imposible facelo de outro xeito. Nada, un pouco como análise da situación. Xa que falábamos de maio en maio, bueno, pois, botando de man de curros, aí ven o maio non de flores coberto e logo remata dicindo, non, para min non hai maio, para min sempre é inverno. Espero que de verdade que esa non sexa a situación e poidamos ver ese maio diferente que queremos para o 2015. Eu creo que a situación hoxe na cidade da Coruña, nestes 3 anos do goberno do Partido Popular, é unha situación catastrófica. É dicir, máis paro, máis pobreza, máis exclusión. E ademais, véndenos incluso, e tanto decilo, e a veces, bueno, pois porque o vemos nos medios escritos e a credibilidade que a veces llegamos a algúns medios, que os orzamentos de servicios sociales son cada vez maior. Bueno, eu só vos traigo unhos datos que vos quería comentar. No ano 2009 gastáronse en servicios sociais 13 millóns de euros, 15 no 2010, 16, isto agora empecé un pouco atrás, 15 no 2009, 16 no 2010, 20 no 2011, último orzamento do anterior goberno, 19 no 2012 e 18 no 2013.
centro, ni siquiera esa parte que les din tanto de todos aquí, o alcalde sei que é o concelleiro de servicios sociales, e oímos decir, además de Miguel Lorenzo e cada un dos concelleiros de servicios sociales, nin esa parte teñen coberta. Tamén é verdade, seguramente estades moitos de acordo, que tampouco é só aumentando o orzamento de servicios sociales. Non, creo que era Montoro cando entregaba os orzamentos do ano, creo que en 2012, se lembrades de decir, pero cales son as prioridades deste do PP? Non, pois as prioridades son o primeiro, controlar o déficit, o segundo, controlar o déficit, o terceiro, controlar o déficit. As persoas deixan de ser importantes, os dereitos das persoas deixan de ser importantes, entonces a situación de exclusión, de desigualdades e de pobreza que está a sufrir a cidade nunca sucedeu así. É verdade, con unha crise máis ampla que a propia cidade, pero que o Partido Popular non está respondendo, non está facendo en educación, non está facendo en cultura, non está facendo, que son falabades aquí, en multitude de aspectos urbanísticos, pero tampouco, e é importante que os saibamos, en servizos sociales. Bueno, a verdade, así enganchándose directamente co que comentaba María Xosé, é que a realidade é que levamos 3 anos de goberno, dun goberno, dun partido que ten a capacidade de gobernar en todas as institucións, porque goberna no Concello da Coruña, goberna na Diputación Provincial, goberna na Xunta de Galicia e goberna no Goberno Central. É dicir, ten todas as capacidades para poder desenvolver algún tipo de política que pudiese, pois, resolver algún dos problemas que ten a cidadanía. E a realidade é que é tremenda e demoledora. Comentaba María Xosé o tema de servizos sociais, pero que podemos seguir constantemente e observamos que prácticamente todas as partidas orzamentarias ao longo destes 3 anos de goberno descenderon de unha maneira moi importante, excepto unha, festas, que se sigue incrementando. Está claro... É turismo. É turismo, efectivamente, é turismo. Vemos claramente como a maneira que ten este goberno do Partido Popular de agachar as súas incapacidades, como poderemos observar despois, é a través de anuncios, de propaganda e de festas ao estilo máis conhecido do pan e circo, pero que desgrazadamente é que é pouco pan e que é pésimo circo. Esa é a realidade. E ademais é que é tremendo observar como nun momento dunha situación gravísima económica, onde o desemprego é a grande problemática da cidadanía, onde galopa constantemente, bueno, pois os investimentos deste Partido Popular en empleo recibieron un recorte do 40% do ano 2011, cando estaba gobernando o bipartito, a o momento actual. É dicir, o maior problema son incapaces de resolverlo, pero que ademais non poñen os medios, porque pode ser que non teñas capacidades, que non apliques as políticas correctas para lutar contra, para xerar emprego, ¿no?, para reactivar a economía, pero por lo menos poñes os cartos para facelo, pero es que nin teñen a capacidade, nin teñen as ganas de facelos, con lo cual se trata de que é un problema de vontade política. Este goberno que demostra con claridade día tras día é que as súas prioridades están totalmente afastadas da cidadanía, e iso precisamente é o que temos que intentar resolver de aquí en adiante, se somos capaces, pois, a esquerda roturista, as distintas forzas políticas, de tomar María Pita e cambiar isto. E para isto é totalmente necesario desenvolver unhas políticas activas de participación cidadá ao máximo nivel, porque o pobo é que máis ordea, e xa está ben de que señan sempre unhas mentes pensantes que teñan que tomar as decisións que nos incumben a todos. Eu penso que é moi importante nese sentido pois definir políticas de participación cidadá importantes, e ademais con algo que ven ligado prácticamente a ese poder de decisión, que son os orzamentos participativos. Mirade se é importante pois estas eleccións municipais, que precisamente a Segunda República conquistouse nunhas eleccións municipais, con lo cual estamos precisamente nese momento, nese intrahistórico, que pode ser, si temos a cidadanía, movimentos sociais que representan, partidos políticos que tamén representan esa cidadanía da esquerda rupturista, somos quen de ter a intelixencia política e social de unirnos, de traballar verdadeiramente en ligazón
somos capaces de dar a volta a esta situación e a partir de aquí empezar unha remontada que temos moi, moi pronto despois nunhas eleccións xerais e que realmente a creba democrática comence. Ese proceso constituinte tan necesario empece xa a arrancar. Bueno, eu así un pouco na liña do que compartimos que xa creo que máis ou menos era saindo logo do debate. Si me parece moi interesante o que comentaba Manolo da invisibilidade, da visibilidade que o ves un pouco tamén reflexado. Eu creo que esta cidade estivo gobernada xa desde o vacismo, o goberno do PP o vexo como unha continuidade prácticamente do vacismo, con ese período de bipartito que non deu tempo a que o único partido de esquerda entrou no goberno desta cidade. Demostrara o suficiente como para poder seguir que vivimos nunha cidade moi de postalilla, por todo o que decíamos. Nos preocupaba, sempre se preocupaban os orzamentos en facer grandes obras, en furar a cidade, invisibilizar o que non gusta, en facer visible o que aparentemente gusta de cara ao turismo, de cara a este tipo de cosas. O mesmo creo que pasa, e por eso creo que sí que estamos nunha oportunidade importante, mesmo incluso a relación do propio concello e da delegación do goberno aquí con respecto aos movimentos sociais, ¿no? Eu que levo militando moitos anos, o que vivín foi sempre unha tendencia a invisibilizarnos, a deixar facer polo miúdo sempre que non molestásemos demasiado, e se molestábamos demasiado, xa maquiarían esa cousa, e agora sí que o que percibo é que incluso desde o propio goberno municipal, e non só, porque tamén incide a delegación do goberno, moita máis represión. Entón, sei que eso non é positivo, pero sí que me parece un síntoma de que efectivamente está un pouco na man da sociedade e do movimento do cidadán, que non me gusta moito o termo de cidadanía, pero bueno, por utilizarlo, xa que falamos de modelos de cidade, sí que está na man que igual no próximo 2015 poda producirse algún cambio. Despois supongo que iremos falando un pouco do que aconteceu en esta selección, nas pasadas, nas autonómicas, incluso co tema do 15M, ¿no? Que anunciabades na presentación do debate. Para mí son síntomas desa cidade de postalilla na que vivimos, na que se oculta estas cousas de que os servicios sociais se mantenen máis ou menos en cifras, hai bastante inversión, pero a situación das persoas empeora, sin embargo, seguimos facendo obras como as da Mariña, ou este tipo de cousas. Entón, bueno, así por ser breve en este bloque, creo que... Bueno, eu creo que vivimos un tempo histórico de crise e que nestes momentos sucede que nos cuestionamos o xeito, a legitimidade do xeito como nos gobernan. Entendo que a definición marxista de revolución sigue vixente, non? Que cando o público ocupa o escenario, de algún xeito é o que se visualiza agora, non? Hai ansiedade de política, de xente que estaba allea a ela, ou que fora alleada a política, e eu entendo que a Coruña non é allea a este ciclo, non? Que eu creo que non é tan importante analizar a procedencia, o orixe, non? Desta, digamos, vaga repolitizadora, senón a súa dirección e o seu contido, non? E eu creo que é un contido que replantexa completamente a legitimidade da forma en como nos gobernan, non? Na Coruña, creo que xa se dixo aquí todo importante, non? Efectivamente, eu creo que o modelo de cidade de Vázquez xa é case irreversible, non? A nivel arquitectónico e de deseño, é unha cidade que xa está un pouco herdada ou feita, e eu entendo que non hai unha intención de cambio, non? No actual goberno, non? Que aparte que de algún sitio tamén onde manifesto o acordo na praxe, no 90% da súa praxe, entre os partidos sistémicos, non? E eu entendo que efectivamente este novo ciclo político que se abre agora, pois debe ser aproveitado pola esquerda. Non me refiro aquí á esquerda política ou á esquerda de movimentos ou do movimento obreiro, do movimento cidadán, senón a toda ela, pois non só para acompañar aquelas grandes manifestacións populares que espontaneamente vayan surdindo, senón tamén para ser, na medida do posible, motor deses cambios, non?
Eu tamén coincido na análise que se fai de que as as próximas convocatorias electorais do ano que ven exceden no seu significado o dun simples comicios nos que se vai dirimir o goberno nas cidades, e é máis ben un referéndum que o que nos furtaron agora, non? É máis ben vai ser unha especie como de referéndum sobre o réxime, non? Entón digamos que nos estamos xogando máis ca nunca. E eu creo que a esquerda ten que ser xenerosa, non? A esquerda partidaria ten que ser tan xenerosa e tan atrevida como a que está na rúa, non? Vale. Non sei que bueno, dale. Non recollo un pouco que di Alberto, xa que estamos nesa análise xa de un pouco mirando máis cara adiante que cara ao presente, porque o presente é que temos un goberno pailán, antisocial, elitista, corrupto, que pouco falamos disto, adicto ao pan e circo e ao cartón pedra. Deberíamos estar proclamando a victoria en vez de estar aquí falando, pero resulta que ainda queda moito, é moi difícil, non? Porque supoño que seremos conscientes de que ainda que todas, volvemos, condicións objetivas sexan as que son, as dificultades tamén son inmensas. Por tanto, miremos xa cara ao seguinte maio, por seguir con esa fórmula temporal, e pensemos cales son as fórmulas que se deben utilizar no electoral, pero non só cinguindo no electoral, non? Nun sentido político máis amplo, se me apuras, nun sentido cultural máis amplo, decías ti que o vazquismo xa é irreversible, pois quero pensar que nos términos culturais e sociais non ten por que ser así. Que fórmulas se poden utilizar a todos os niveis para revertir e para que estas condicións tan desagradables, pero ao mesmo tempo que se insiren nun ciclo político xeral de claras mudanzas, e podan pois conducir o que se definías como a toma de María Pita, que digamos que un pazo que leva ese nome non debería ser a toma, senón que sería un pouco máis ben a falar de devolución, non? De María Pita, e que cales fórmulas hai que utilizar. Quen queira, Toni, que ti que estabas pedindo Si quero descambiamos un pouco. Eu non concordo coa idea de... Entendo o que queres dicir, pero non concordo coa idea de que o vazquismo está feito, sobre todo penso que te refires ao aspecto urbanístico, como que está o cruzol, a maqueta da cidade xa está feita. Non, aquí, primeiro, hai grandes cuestións por resolver, todo o que vai pasar co Porto, porque aquí, agora estamos falando de situación de crise, pero a sombra inmobiliaria pronto pode volver depredadora, pode volver en riba. Non, hai moitísimas cuestións, cousas que se parecen miúdas e non o son tanto, que vai pasar co cárcere, que vai pasar co espazo alrededor da torre. Aí como vemos como estes políticos que deberían ser os que están gobernando, deberían polo menos ter unha certa autonomía de seu, actúan como unha especie de axentes de inmobiliarios ou de promotores, están aí asesando para, por exemplo, meter aí en a dormidera, en a torre, a ver como meten unos bloques, non? E dices, pero este é o traballo dos políticos, non? É increíble. Hai moitas cousas así. A grande revolución nese sentido do espazo urbanístico xeográfico está por facer, que é a cuestión da bisbarra a Coruña, é dicir, de que realmente ver a Coruña na perspectiva de toda a área, digamos, podemos chamar Ártabra ou Atlántica ou que queiramos, e iso para min ademais conleva outras revolucións, é dicir, a nivel de transporte, cambiar completamente a concepción, non? O de tren de cercanías, é absolutamente absurdo que pensemos que vivimos en mundos distintos a xente que está no Burgo, que está en Cambre, que está en Culleredo, que está tal en Arteixo, respecto de Coruña. É que unha concepción aí sí que hai máis que pailanismo, non? É un problema óptico, non? Mira que hai ópticas na Coruña. Pois, arrecarallo, é doado pasarse, non? É un problema cambiar completamente a óptica tal. Ben, son moitas cosas, pero eu diría unha. Cuidado, o outro equipo tamén traballa. Entón, non vai ser, eu penso que confiarse na lei da gravidade, digamos, que é na marea, de que despois da marea baixa ven, non?
venir as mareas altas e tal, as mareas sociais hai que teñen que xenerarse, teñen que ser molar, non? Coa enerxía, coa pulsión do desexo de algo diferente, non? Entón, eu coido que neste período é fundamental que as forzas de esquerda, alternativas, realmente fagan asa unha componente de autocrítica e vexan, máis que vixiarse entre elas, había un escritor, Curcio Malaparte, que dicía: os escritores contemporáneos non se leen uns aos outros, vixíanse. Entón, a min, ás veces, cando vexo a política, tamén vexo estas posicións, dicir, máis que dicir, como crear o que, pois, que ademais o termo está moi ben considerado, ou moi ben creado, o que Monedero chama as comarcas, as bisbarras de emancipación, fala do cultural, do universitario, do social, do de tal. Penso que é unha boa proposición de traballo, é dicir, a política é unha parte, a manifestación, e sobre todo o momento electoral, pero o máis importante é o outro, como se crean esos espazos, ese ecosistema de emancipación, non? Sí, sí. Bueno, sí, no, hai varias cousas, ¿no? Pero sí, concordo, vamos, pero sí que penso que é certo que hai cousas reversibles, pero en outras cousas estamos nun punto de non retorno, ¿no? Quero dizer, e de aí que creo que hai que facer a reflexión que ti facías, ¿no? Non é, obviamente o enemigo traballa ben, sabe como traballar, sabe perfectamente, ten os electrodos ben distribuídos pola cidade, e hai que ter moito cuidado porque obviamente facemos algo con proxección de desexo, con capacidade de ilusionar e, bueno, realmente que vertebre, que sexa amplio, que abra as vías de protagonismo social a xente, ou será imposible que fagamos outra cousa que, incluso, no mellor dos casos, cambiar as siglas, pero que tampouco tenemos capacidade de transformar políticamente esta cidade. Pero, bueno, sí, quería un pouco por entrar xa na cuestión un pouco de como facer, ¿no? De que facer, que dicían antes. sí, e por poñer tamén un pouco, ¿no?, en riba da mesa alguna cousa. Eu creo que non é tanto o tempo de, por poñer un exemplo, de orzamentos participativos, que tamén eu creo que é tempo de ir moito máis alá, ¿no? Eu creo que hai que facer autocrítica, como aquí se puso en riba da mesa, tanto a esquerda política como os movimentos sociais, ¿no? E creo que ademais as sinais están claras e evidentes despois de diferentes ciclos, en Galiza nunca máis, o 15 menos Estado Español, ¿no? A xente, a madurez democrática da cidadanía é moi grande, e basta xa de facer un pouco ao modo da ilustración querer gobernar para o povo, pero son o povo, ¿no? Eu creo que, resumindo moito, hai que cambiar o paradigma, e o paradigma é invertir completamente o logaritmo como estaba diseñado hasta toda agora, ¿no? Creo que o protagonismo que hai que construir neste ano e pico, e o que hai que facer é ampliar de forma radical as vías de participación política da xente. A xente está desexando participar políticamente, e creo que é iso que hai que poner en riba da mesa, e creo que, digamos, que a vanguarda da posibilidade de cambio social nesta cidade ven de que se saiba poner a cidadanía nun sentido amplo e transversal como actor principal. Creo que despois os movimentos sociais, pois o que teñen que ser é un espacio fundamentalmente que poña en riba a mesa ferramentas, que poña tamén, pois eso, todas esas ideas, todo ese eixo programático alternativo, ¿no? E cohesionar eso, e despois, bueno, tamén por acabar, ¿no?, un pouco, creo que se falaba un pouco desa cohesión dos partidos. Eu creo que sí, que se ten que ir por aí, pero creo que, bueno, que a día de hoxe os partidos teñen que tamén saber un pouco eso, poñerse como cimentos, ¿no?, dese cambio cidadán, e poñer en riba da mesa tamén as súas capacidades e coñecementos a nivel de como funciona burocráticamente un espacio como un concello, a nivel da súa capacidade logística, e obviamente tamén de moita xente boa que participa deles, ¿no? Pero creo eso, que invertir un pouco a cuestión, cidadanía arriba, os movimentos como un espacio, digamos que sedimento, ¿no?, en ese espacio de ferramentas, de proxecto de cidade, e bueno, e despois ver como todo eso se ilvana coa cuestión central,
aquí no estado y en moitas partes, que é a cuestión de, bueno, de que facemos ou como nos relacionamos coas ferramentas de partido. Santiago. Eu quería salientar unha cousa, que cando estades a falar de crise, de como a especie de crise global e tal, como se fose unha especie de tormenta que pasa, esa crise global está perfectamente orquestada e estruturada. Eu penso que xa empeza no consenso de Washington, e incluso ainda antes coas políticas que levaron a, bueno, coas políticas non, coas accións de Estados Unidos que levaron a Pinochet ao poder en Chile, non, nos anos 70. Entón, penso que esta crise, como se dicía no 15M, non é unha crise, é unha estafa, está perfectamente orquestada. Eu lembro unha frase que dixera no ano 93 John Williamson, que era un xerifalte destos do Banco Mundial, e dicía que habría que preguntarse se non sería ben provocar crisis, ¿no?, de xeito que os estados poderan tragar amarga medicina do mercado. Bueno, e a partir de aí, sabedes as políticas que se fixeron en toda América, ¿no?, o sur de Estados Unidos, as consecuencias que tiveron, que ainda están pagando hoxe en día, ¿no? Lembro tamén cando Correa dicía hai pouco que non cometeramos os mesmos erros que se cometeron alá, ¿no? Entón non hai que falar dunha crise, senón dunha estrategia que ten o neoliberalismo para acadar os seus objetivos. Os seus objetivos é conseguir máis beneficios a costa do povo. Eso que queren facer. E aquí na cidade, unha reproducción a pequena escala do que está pasando tamén a nivel global, ¿vale? Cada territorio ten os seus matices, ten as súas características, e na nosa cidade temos tamén as cousas propias, pero vende dunha guerra descarnada por parte do neoliberalismo, ¿no? Eu penso que o objetivo é que acabemos con delitos laborais que semellantes a China ou incluso peores, ¿vale? Tamén penso que hai unha parte fundamental que ten nesta estrategia do neoliberal tamén aquí na cidade, que son os medios de comunicación. Por suposto non este, refírome aos medios de comunicación de masas, ¿vale? Por exemplo, a Voz de Galicia, que moitos movimentos sociais sabedes que chamamos a COZ de Galicia, e a súa atitude que ten sempre servil, antes falaba do pailanismo, pois servil a ese pailanismo, servil a Vázquez, servil a Negreira, e vemos como, por exemplo, é capaz de atacar o que pasou no Concello de Santiago, pero aquí o Concello de Coruña pasa como de puntiñas, ¿no? Non fai o que tiña que facer un medio de comunicación se fose serio, se estivese pola verdade, pola persecución da verdade. Tamén sabemos o que pasou aquí, por exemplo, con Méndez, o director da antiga Caixa Galiza, e tal, e o trato que recibe este persoeiro por parte da Voz de Galicia, ¿no? O trato que recibe, por exemplo, tamén é Fontela, de Construcións Fontela, que era presidente da Confederación de Empresarios aquí, ¿no? E formaban esa especie de triunvirato que, bueno, falo muchas veces del, que era Méndez, Fontela, Vázquez, ¿no? E o que fixeron esta cidade, ¿no? Seguro que moitos de vos sabedes o que representan toda esta xente. E logo, por entrar no tema, as propostas concretas, ¿no?, para solucionar isto ou para intentar mellorar, ¿no? Eu penso que en vez de falar de frentes de esquerda así, nese senso, hai que falar de propostas e de facer unidade en torno a propostas concretas. Que queremos facer con isto? Que queremos facer con este tema? Que queremos facer con este outro? Ti estás de acordo? Imos a facelo. Ti non estás de acordo? Pois discutimos e levamos este tema para ver que se pode facer. Porque se estamos así en frentes, non, imos todos contra estes ou todos contra estes, non, non. Imos facer cousas concretas, decisións concretas para a cidade, que nos e todas as forzas pensemos que poden ser mellor para a cidade. Entón, sobre iso, debatir e tirar para adiante e dicir, non, pois queremos, por exemplo, un tren de proximidade, pois entón, imos a lutar por un tren de proximidade. Un exemplo, vale? Sí. Ben, o que escoitando yo pensaba naquel berro, non, que decíamos, non é unha crise, é capitalismo. Eu creo que eso é o capitalismo, que ten caras diferentes e que en cada momento pues, fai o que lle interesa, non? E un pouco o fío do que, bueno, do que aí poñíades en evidencia de que facer ou como, e tamén retomando as palabras que acabo de decir agora, compañero, eu creo que o que nos toca as organizacións políticas é acompañar na rúa, estar ali onde temos que estar, porque somos pobres, entón é estar
con aquellos que estén en un momento determinado loitando contra un desafiuzamento, con aquellos en un momento determinado estén na conserveira falando de vivendo do problema que ali existe. Creo que eso é o que temos que facer. Onte lle entregaba a Elga a Xavier Puente do Campo premio ese AE que fai, non me toma. Hai un discurso precioso, foi de Agustín Fernández Paz, e recolía que as palabras lembradas de Albert Camus, que neste caso era sobre a amistade, pero é aquelo de non quero ir diante de ti porque eu quizás non son guía e tal, non quero ir detrás de ti porque probablemente non son capaz de seguir, o que quero é ir ao teu lado e ser o teu amigo. Creo que ese é o papel que nos toca as organizacións políticas, ou que por lo menos no caso do Bloque temos claro, non? Non deberíamos ir diante con pancarta, mirar para atrás e ver que non temos todo con nós, non deberíamos tampouco ir detrás, senón a ir ali ao lado onde está a xente, onde están os movimentos sociais. Así o facemos con todas as forzas das que somos capaces, verdade? Con esforzos personales, igual que fai a xente que está traballando nos movimentos sociais, non dormindo na rúa, levando multas, e estamos onde nos toca estar, non quero dicir que non, pero creo que é onde verdadeiramente hai que estar. E por iso é que a confluencia, en eso sí que estou plenamente de acordo, vai ter que ser no concreto, se isto vai ser máis. Pero quero dicir que ten que ser no concreto, ten que ser nas loitas, porque o momento é especialmente duro. Antes o comentaba de salir. O vasquismo, o que fixo foi domesticar todos os movimentos, non? Todo o movimento asociativo, as asociacións de veciños, un daño verdaderamente tremendo, pero é domesticar, poder reprimir, é dicir, por medio de multas, a asociación de veciños de Monte Alto e compañeros do 15M, por un pleno protestar contra ese novo edificio en Durmideiras, ou ir a asociación dos castros a sacarlle unha pancarta que decía algo sobre unha obra da Deiteira, e a queremos información sobre esta obra da Deiteira, un coche de poli, un coche de bombeiros, nadie fala do que custa eso para sacarse unha falsa. Ben, hai unha técnica ainda máis diabólica, perdón, que te interrompa, que é ali onde funcionan asociacións de veciños, onde se mantén asociacións de veciños con iniciativa, con autonomía, loitadoras, crear outras. Paralelamente outras, é dicir, a manipulación veciñal, efectivamente. Entón, simplemente aproveito para isto que comentas, de, ben, eu penso que sí, que hai que acompañar as loitas, mas tamén hai que crear, hai moitos espazos que merecen unha loita e que non se xeneran, non? Espazos además que suponen alternativa, non só combater, non? Digamos, actuacións manifestamente injustas, manifestamente propias de Poisonville, da cidade de Beleno, non? De corrupción, que estamos a ver e tal, pero tamén hai outras cousas, unha dinámica nova que hai que crear, pois na mesma línea que se fala de tren de proximidade, a necesidade de escolas infantis, que aquí viñeron prometendo que iban crear 4, non crearon nada, absolutamente nada. Entón, esas sí que son cuestións que eu penso que poden movilizar e poden ser espazos de simpatía, de confluencia, non? Antes o comentabas, non? Desde logo, a resposta para a cidade sería terrible, non sería, bueno, nin eficaz, nin verdadeiramente con futuro se a pensamos cos límites da ponte pasaxe, é dicir, a resposta para a cidade necesariamente ten que ser metropolitana, como que digamos, o cidade de Bisbaga, se non podemos falar de área metropolitana, pero cando falamos de movilidade, cando falamos da recolida de residuos, ou cando falamos do ciclo da auga, pero seguramente moito máis alá, non? O papel que ten que xogar a universidade nese sentido, o talento, a sabiduría, pois, a aposta deste concello, tamén pola universidade, a aposta deste concello, pola regeneración da ría do Burgo, polos nosos polígonos industriales, que solo teñen tamén sentido, porque o certo que esta cidade botou fora de aquí os que viven no Burgo, en Culleredo e en Arteixo, por esa política urbanística a que os botou de aquí, non? Por tanto, eu sí que creo que é certo que, bueno, iso facemos as forzas políticas, o fai o BNG, pero facemos as forzas políticas e tamén explicar a cidadanía, non sempre damos chegándonos, que nos poñías un exemplo das escolas infantiles, porque non é que les prometeran, prometer, prometeron, e con dibuixo a que les pobo, pode
papeles y tal. Y que en este caso, a última que nos pasó, y no fuimos capaces seguramente para los minoristas en ningún lado, y que a última era que era xa oficialmente. Nos aprobamos nun pleno que se faría na Sardiñeira unha escola infantil municipal. Logo, había que saíu nun boi do ano, en febreiro do ano 2011, de un acordo de decembro do 2010, unha nova escola infantil da que Educa 3, que era un programa do Estado que pagaba escola, a construcción de escolas infantiles, neste caso tiña que ser dependente da Xunta. E logo, a Fundación Amancio Ortega asina un convenio coa Consellería de Benestar para unha nova escola infantil. Por tanto, xa non falo das promesas do PP, había tres escolas infantiles así. Entón, a municipal aprobamos en pleno e a ser na Sardiñeira. Da Educa 3 non sabíamos nada. Entón, un día lle pregunto ao concelleiro, lle pregunto personalmente, mira, a Educa 3 onde vai ser? Na Sardiñeira. Entón, xa, así, bueno, a verdad que se cara necesitaba e tal, non? E cando falamos que a Fundación Amancio Ortega, para saber cando iba por Canferrol, xa se iba a abrir, dignos na Fundación Amancio Ortega que vai a ser na Sardiñeira. E é triste decir isto, pero eu sí que me creo que a Fundación Amancio Ortega se vai facer na Sardiñeira. Entón, unha de dúas. Temos tres escolas na Sardiñeira, lle preguntamos eso no último pleno e dixo o concelleiro: sí, sí, le dá usted, vaya, pero la escola infantil se va a hacer en la Sardiñeira Avenida tal. É dicir, que as tres escolas infantiles, neste caso oficiales e tal, vai ser unha, o sea, como Ministerio da Santísima Trinidade, vamos a ter unha escola infantil feita na Sardiñeira. Entón, a situación, e eso non... Pero con tres conserxes. Con tres conserxes. Máis que o denunciamos, e isto resulta difícil. Difícil poderlo explicar, ¿no? Y en una situación que, bueno, quedaron una ciudad de 1.400 pequeños entre las dos redes, ¿no? Entre la red de la Xunta y la red municipal, menos en menos de 0 y 3 años sin escola. Pero resulta chico complicado, ¿ves? Como no entres a papás y a mamás en la escola, porque los niños solo están arribados, están en su casa, es difícil a veces las fuerzas políticas. Y por eso, bueno, te decía, necesitamos ciudadanía que también nos informemos, pagamos el trabajo pedagógico que es imprescindible, pero para ver. Bueno, comentaba Mané José, ¿no? Cuestión, en 5 minutos tenemos que parar por cuestión técnicas, vale, aviso, luego volvemos a... No hay problema. Bueno, comentaba Mané José, sí, ese trabajo de acompañamiento, ¿no? Al pueblo, a la ciudadanía. Por suposto, ese é un leitmotiv precisamente das organizacións de esquerda, eso está claro, pero que eu creo que eso non chega, ni moito menos. A cidadanía nestes momentos, a xente pide moito máis, e pide unha participación activa e pide, pois, que tomar as decisións directamente. Entón, considero que hai no que é a política municipal, non? Noutras institucións, pois, hai outras ferramentas. Considero que hai tres ferramentas fundamentales que precisamente poden dar ese poder de decisión á cidadanía. Unha é, pois, comenzar con programas participativos, e aí sí que sería moi bo, engarzando coa idea principal, que nos fomos un pouco do tema, no? Bueno, de a ver como artellábamos unha resposta, no, ao bipartidismo aquí na nosa cidade. Bueno, pois, penso que é importante que as distintas forzas da esquerda rupturista, da esquerda real na cidade da Coruña, sexan quen, bueno, pois, de artellar unhos puntos básicos de programa electoral que se podan defender, que podan defender todas xuntas, independentemente de que vayan unidas, por separado ou como corresponda, pero que sobre eses puntos básicos, para que se podan ampliar, que se conte ca cidadanía, e a través, pois, de asambleas participativas se incrementen eses puntos básicos para que todas esas forzas, xuntas ou por separados, podan defender esa misma parte de programa electoral. Obviamente, logo tendrán outra parte da acción de goberno que pretendan desenvolver, pero que teñan esa parte pactada ca cidadanía. Eso é un primer punto moi interesante. Un segundo, comentaba antes, os orzamentos participativos, obviamente, é algo máis, pero non é a solución. Sí que é importante, porque según como se enfoque o orzamento participativo, al fin e al cabo, aí son os cartos, e al fin e al cabo son todas as actuacións que posteriormente vamos a poder desenvolver. Pero creo que hai un tercer punto, e que é definitivo, e que temos que artellarlo ya, que son as cámaras populares. A día de hoxe xa se pode facer, se fai en outros estados, pois, esa participación con voto telemático, aí ten as súas eivas, ten os seus problemas, pero xa está bastante avanzado, e hai moitas posibilidades para que se definan unha serie de puntos que sempre teña que decidir a cidadanía.
obras que superen X.000 euros, por exemplo, para o tema do parrote. Eso correspondería a un referéndum. Obviamente, facelo dunha maneira áxil a moitos puntos é complicado facelo polo referéndum normal, en voto, etc., ¿no? En urna. Avancemos que a tecnoloxía lo permite para facelo así. Temos unha grande rede de centros cívicos na nosa cidade que poderían facer tamén esa función para que as persoas que non teñan a capacidade, bueno, pues para acceder a un ordenador ou para utilizar unha destas ferramentas. Así, sí, o povo decide se isto se executa ou se isto non se executa. E así evitaríamos o que acontece moitas veces, que eses dos grandes partidos do réximen chegan a gobernar e fan todo o contrario que levaban no seu partido, no seu programa electoral, con lo cual é unha estafa democrática absoluta, o sea, se perden todos os principios democráticos. Si somos quen de poder arbitrar os cidadáns directamente, decir esto sí, esto non, cambiarían moito esas cosas e cambiarían moito a maneira de funcionar, e sobre todo o povo empezará a decidir e empezará a tener capacidade, e eu entendo que eso é pois un motor que se empezará a retroalimentar. Si a xente pode decidir, a xente se implica máis, porque a súa decisión vale. Con lo cual, conseguiríamos activar a cidadanía en pouco tempo, sí que estaría volcada toda a cidadanía a participar na vida pública. Por que? Como debe ser? Porque nos están robando a vida pública. E nos la roban, pues, cos temas de corrupción, cos temas de decir que todos os políticos son iguais, que todos van polo seu interés, que todos... Bueno, ese tipo de desperdicio da política o que pretende facer é precisamente un afastamento da cidadanía, neste caso da veciñanza, dos temas municipais, para que os que estén gobernando podan facer o que queran. Eso non pode ser, eso temos que rachar, temos que cambiarlo. Penso que son unos puntos importantes que, bueno, luego debatiremos sobre eles para empezar realmente a artellar solucións directas. Era algo como que estaba comentando Santiago antes, decía, no, vamos a ir por los puntos por lo miúdo. Ben, pues vamos por los puntos por lo miúdo, los concretos, con un programa participativo e despois con un mecanismo de Cámara Popular que obrigue pues a que a ciudadanía decida sí o no. Penso que sería un avance abismal na situación na que nos atopamos neste momento e, sobre todo, ilusionante para a xente. Seguimos. Antes de nada, lembrarvos a todos que continuaremos un anaco aquí cos que están na mesa ou nas rodas e que logo, nada, en 15 minutos abrimos a participación a quen queira expresarse, preguntar e dicir o que lle pete. Alberto. Vale. Eu creo que o fenómeno do vasquismo probablemente aínda non tivo o estudo e análise que merece, non? Tanto na súa xénese, non? Que pactos con quen, baixo que promesas se constituíu, non? Aquí falouse da Val de Galicia como un elemento, non? Que axuda a manter o vasquismo aí. Falouse tamén de Galloso, bueno, o sea, digamos, da banca. O vasquismo surdiu nese momento histórico con as alianzas, non hai outro xeito de chamarlle, de clases moi concretas que podían ser chamadas outro tempo tamén os poderes fácticos locais, co Cristo aquel famoso da perda da capitalidade ou da, bueno, ausencia da capitalidade. E cando falaba do plan Haussmann de Paco Vázquez para a cidade, eu creo que efectivamente o localismo é, digamos, é estrutural a esa concepción que ten o que tiña o Paco Vázquez da cidade, que por suposto é reversible, non? Tendo en conta que é unha cidade que se constituiu en rivalidade cos concellos da contorna, non? Tamén non é casualidade, esa, digamos, o andazo este do localismo en Galicia sempre ten un forte componente españolista, porque eu creo que de algún xeito se constituen en oposición ás necesidades da nación, non? Entón, como eles pues funcionan esta especie como de taifalismo, non é casual que os, digamos, os movimentos localistas en Galicia se sen sempre fortemente españolistas, non? Hai máis casos que podemos citar, non? Volvendo co tema da cidade, non? Que é o que nos convoca, a cidade está, case que centraliza parte do debate político, non? A nivel de resposta popular, por exemplo, os casos de Gamonal ou o caso máis recente de Canvies en Cataluña, encontrámonos con que, pola parte dos que reciben, dos gobernados, non? Dos que reciben a política,
pois respostas populares dunha potencia inmensa que son capaces de revertir ou de frear, non, a esas políticas que están condenados a recibir, non? Avanzando un pouco, seguindo pola cuestión de Cambies, aquí falábase de como se articularía esa alianza, non? Que decir que unha alianza contra o PP, reducir, non, o que contra o que contra o inimigo que nos enfrentamos, digamos, esa alianza contra quen nos goberna, non, que son, digamos, os mandados dunhas oligarquías que non aparecen en escena, non? Eu creo que a fórmula do sumatorio de siglas que se ten probado históricamente moitas veces na esquerda, Unidades Populares, Frentes Populares, de moitos xeitos, pois non é a única maneira, digamos, a única solución posible ao artellamento desa alianza transformadora, non? Hai que tener en conta tamén que as contradicións entre os representantes e os representados son difíciles de acougar, non? O sea, difíciles de eliminar, porque os representados se usurpada a súa capacidade de decisión durante un tempo, e entón o que, digamos, o que tendría que tratar de facer a esquerda sería que esa distancia, non, ou esa usurpación da capacidade de decisión dos representados polos representantes seña o máis limitada posible, non? E entón, volvendo para Barcelona, porque non é posible sustraernos a aquelas realidades de dinámicas que son cercanas e que ademais están de moda agora, pois esta candidatura cidadá, non, gañemos, non, ou guañen, non sei moi ben como se pronuncia en catalán, pois é evidente que parece que é unha faísca, non, que ilumina un pouco unha posibilidade de unha ou unha outra política, non? Aí están Ada Colau, aí están Manuel Delgado. Hai que tener en conta que a potencia dos liderados para a esquerda é moi necesaria. O sea, hablamos de verlo no caso este de Podemos e de Pablo Iglesias, o capital político, o que se chama mellor carisma, que emitía Pablo Iglesias, pues foi un elemento movilizador e aglutinante tremendo, ¿no? Que agora tratase de rebaixar de xeitos bastante penosos. Ada Colau en Cataluña tamén é un personaxe de consenso, é un personaxe que ten unha trayectoria indiscutible e que é moi complicada de atacar para as forzas do réxime. E entón quero dicir que se intentamos articular algo parecido aquí na Coruña dunha candidatura da Unidade Popular, que xa non vai ser exactamente un sumatorio de siglas, senón que de feito, efectivamente, certos parte do público ocupe o escenario, ás veces tamén as dificultades están á hora de construir eses consensos sobre figuras de liderado que señan máis ou menos aceptadas por todas. E, ademais, xa se falou aquí nalgún momento, unha especie como de programa de mínimos que poida ser asumido por todo o mundo, non? Pero creo que xa un pouco o que está sucedendo en política que me parece máis interesante nos últimos tempos, non? E nada máis. Sí, un pouco así nesa liña. Aquí saíron así uns termos que eu tiña así como para destacar nas miñas posibles intervencións. En a liña do que fala o compañeiro, falamos de ilusión. Creo que ilusión, estes últimos hitos dos que falábamos, tanto 15M como nestas últimas eleccións, houve ilusión, foi o que mobilizou que unha candidatura como a de Podemos a marxe dos liderados, que agora falarei tamén do que opino ao respecto. A xente está con ganas de participar, non? Hai ese cambio de paradigma do que falábamos ao principio, de que a xente, así como no 15M se falaba de exclusivamente prácticamente de participación na rúa, se deu ese paso a, bueno, pois agora vamos a probar con as institucións, e un pouco que igual hoxe nos pode xuntar aquí para debatir entre movimentos e organizacións partidarias sobre o tema do futuro na cidade e das municipais, non? Se falou de revolución, non me haches ti varias veces o tema da revolución.
Eu creo que estamos nun momento no que efectivamente ou é revolución ou non é. E falamos tamén de que o que foi non era unha crise de capitalismo, non era unha crise, é unha estafa. Eu, como falo en termos de que creo que isto ten que ser unha revolución, para min isto non é unha crise de patriarcado. E creo que a revolución, por eso milito en esas filas, e as fórmulas que podemos aportar un pouco desde os feminismos, mitigan un pouco este tema dos liderados que agora falabas un pouco, ¿no? Efectivamente, no caso de Podemos, houve unha clara posición de liderado dunha persoa mediática, pero non creo que fora exclusivamente ese o éxito, ¿no? de Podemos en este caso. O caso de ADE é un liderado totalmente distinto, é un liderado que sería máis vinculado ao tema de liderados que fala Marcela Lagarde desde os feminismos, de liderados de outro tipo, non? De novos liderados diferentes. Creo que liderados son importantes, son necesarios, según como e como se plantexen. Eu comparto máis un liderado de unha Ada Colau que un liderado de un Pablo Iglesias, non? Desde os feminismos na cidade, e xa por aterrar un pouco aquí e non irme a falar eso en grandes palabras de non é crise patriarcado e tal, sino vindo un pouco a cidade, temos experiencias, non? E temos experiencias invisibilizadas polo tema de que son precisamente experiencias, baixo o meu punto de vista, que levan unha metodoloxía de traballo feminista, non? Temos unha plataforma local, agora co tema do aborto, fomos quen de, como decía Santiago, centrarnos nun tema e ir xuntas en ese momento por ese tema. Somos organizacións de todo tipo, o sea, temos nas filas de esas plataformas. Que nos distingue de outras plataformas? Que efectivamente o que prima un pouco é que participamos basicamente mulleres con perspectiva feminista. Para min aí están un pouco esas chaves. Creo que sí que temos ferramentas de sobra en ese sentido. Temos tamén un cambio de, non só de paradigma, sino un cambio tamén, cando falaba desde medios de comunicación, os medios até o de agora ou até hai xa uns anos eran máis doado que se tiveran desde forzas políticas representativas que estiveran en posición de representar. A día de hoxe teñen máis potencia outros medios, creo eu, a COZ sigue tendo o valor que ten, e os medios hegemónicos teñen o valor que teñen, pero realmente a día de hoxe, e nas últimas convocatorias, por exemplo, co tema republicano, ¿no? Ou co tema de cando se falou da abdicación do rei e tal, as convocatorias a día de hoxe, e desde hai moito tempo, e incluso no 15M foi o que se facía un pouco de disparador, agora mesmo temos moitos medios xa desde os movimentos, ¿no? E temos moito poder en ese sentido. Entón, eu estou de acordo, e xa que estamos compartindo rulos aquí con vos, sí que entendo esa posición de acompañamento. Creo que aí temos que valorar esa posibilidade de que estedes acompañando aos movimentos na rúa. Sí que creo que temos que aprender a saber como se fan as cousas en esas outras esferas nas que nos non estamos e nunca quixemos estar, pero agora parece que poderíamos plantexar a posibilidade de tomalas de algún xeito. E me dá medo a escoitar en concreto a César cando falas de todo o tema da participación, ¿no? Me dá medo que sexa xa un termo denostado e dirixido a determinados tipos de participación que non veñen a ser nada revolucionarios, ¿no? Os orzamentos participativos están ben, o que plantexas de outros xeitos de participación están ben, pero eu creo que desde a rúa se está pedindo un tipo de participación distinto. Igual lle temos que poñer outro nome, porque participación, como me pasaba antes co termo ciudadanía ou con outros termos que se construen, pero chega un momento no que creo que hai que deconstruílos e comenzar a crear igual outros novos, non? Entón, un pouco por lanzarvos últimos fios así de debate para que podamos volver a participar antes de que empece o público ou co público a continuación. Me dan medo esas frases feitas que non, e termos xa que posiblemente estén un pouco tomados e cooptados, un pouco esa crítica que se fixo desde os movimentos históricamente a que os partidos en moitos casos pretendían cooptar os movimentos e tomar como ferramenta política para aumentar os seus votos, recoller, non? Que vai en contra do que comentabas de acompañar e non recoller dos movimentos, facelo propio e plantexalo desde un partido político, non? Un pouco así por deixar aí ideas para ver se nos dá tempo a debater un pouco.
nada. Por alusións, agora sí que na última ronda sí que os pido máxima brevedade para que fale a xente. Moi brevemente, está claro que se nos queremos levar calquera iniciativa ao pleno, queremos facer calquera traballo sobre os asentamentos precarios da cidade con quen falamos con Arquitectos Sin Fronteiras. Sería absurdo estar facendo un traballo en paralelo cando quen máis sabe son eles, e por eso ese é o acompañamento. E ademais, eu creo que entón multiplicamos forzas, porque somos os que somos, non? E compre apoyarnos nos noutros e, bueno, e ser capaces de facer aí un castelo para saltar ese María Pita, non? E vai a ter que ser do apoio. Eu sí que creo que a xente está con gañas de participar, non? É dicir, que entendeu que a política formaba parte tamén dese ben común ou para de algún xeito millorar o ben común, non? O sea, que é máis alá do que pode significar o 15M, a rúa, a protesta social, bueno, máis concreta, e entón eu creo que sí que este é un momento, a mí me parece que moi moi importante, non? Cando a xente entende que a política mira polo ben común ou debería mirar polo ben común e quere estar aí e quere verdadeiramente formar parte da solución, non? Bueno, non entendo moi ben por que dis medo. Eu entendo que todas as ferramentas que se podan utilizar que empoderen a cidadanía, que señan de participación, todas benvindas señan. Eu entendo, además, que precisamente todo o que haxa hai que utilizalo, porque o que se trata é de que o povo decida. Hai que darse conta dunha cousa, que logo chocamos contra o muro dunha institución que ten, bueno, pues, hasta que consigamos tomala e modificar toda esa estructura a base de cambiar as normas, ¿no?, que están feitas precisamente para bloquear o acceso á cidadanía, bueno, pues, todas as ferramentas que permitan un canle directo que podan darlle decisión á cidadanía, hai que aproveitalas. Debatamos, deseamos máis posibilidades. Dende logo, eu e a organización a que represento, a Esquerda Unida, estamos abertos a todas as posibilidades que haxa, porque precisamente o que se pretende é eso. Será palabra manida ou será o que seña, pero o que ten que ser é que o povo tome as decisións. E as decisións as ten que tomar directamente sobre algo que hai nunha institución, porque é o que temos en este momento construído. Outra cousa é que seixamos, pois, consigamos ser entre todos e todas un soxeto político e social novo que seña hexemónico e que construyamos outra cousa. Pero, dende logo, por agora, algo necesitamos. Estamos falando, además, da política municipal. As maneiras que temos para poder incidir na política municipal, dadevos conta que en política municipal non se lexisla, porque non é un órgano legislativo, simplemente se xestiona o que hai. De iso nos tocaría chegar a ámbitos superiores, no Parlamento de Galiza, no Parlamento Estatal, que aí sí que se poden facer leis que modifiquen situacións. Aquí o único que se poden facer son as normativas municipais, pero que realmente non é un órgano legislativo en sí. Eu o que animo é a que precisamente falemos, porque eu penso que o debate que se ten que dar de aquí en adiante é como artellamos todo un conxunto de ferramentas, de accións, de propostas que permitan realmente a todos e todas tomar as institucións, porque o que queremos, eu penso que todos coincidimos, é democracia real, democracia participativa. Pois debatamos sobre iso, que iso é importante. Solo brevemente, que falan de participación en non deixar. Solo ese feito de que se nos lle preguntamos a xente queres esa obra, non a queres, seguindo un pouco a Estela dela, estamos tratando a cidadanía como clientes, non? Eu creo que ese non debería ser o camiño, non? Toni, querías? Sí, eu quería poñer un exemplo un pouco eso, por un gran, tamén un pouco, ainda que vamos a rematar, pero tamén o debate colectivo, unha reflexión que tiven eu estes días, non? O día que Juan Carlos de Borbón anuncia a abdicación, se fai unha concentración, non? Non, digamos, non organizada, bueno, pode ser que moi caótica, pero notablemente alegre, viva, ilusionante, con xente moi nova, non? Bueno, de aí, e isto, quero dizer, o falo, o poño arriba da mesa como unha responsabilidade colectiva de organizacións e de movimentos sociais. De aí, na cidade, bueno, a impresión que a mí me deu outro día, a movilización que houve fai uns cantos días, que foi esa movilización máis de acordo de mínimos, pois para min restaba absolutamente todo ese espacio de ilusión, non? Para min era, bueno, un espacio onde xa non estaba a cidadanía ilusionada e non organizada e con ganas de participación política, e estaba
estábamos os bellos e bellas militantes e toda esa xente organizada en estruturas. Isto non quere dizer que esta xente que estamos organizados non teñamos que estar, sino que temos que ter a capacidade de abrir as canles de participación e non ter ningún tipo de medo á democracia. A mí a impresión que me deu outro día é que ás veces se quere agarrar o balón, enfriar o xogo en termos futbolísticos, aquí está Rodri ahí moderando, y después repartir, ¿no? Y bueno, nada, para rematar así un poco, ¿no? Como se dice en varias citas, a mí me queda por citar los zapatistas, que siempre os cito, ¿no? Y los zapatistas decían últimamente todo esto de escuchan es el ruido de su mundo derrumbándose, ¿no? Entonces creo que tenemos que ponernos las pilas, porque ese mundo derrumbándose también pode ser, e tamén estaba a ser ata fai pouco o mundo das esquerdas, non? E creo que nese sentido pues, se falou aquí de Guanya en Barcelona, a candidatura que se vai lanzar, o espacio de confluencia que pode rematar unha candidatura que se vai lanzar en Barcelona, está bueno, en diferentes espacios, en Euskal Herria, en diferentes espacios metropolitanos como Madrid, vai a ser, digamos, a tendencia neste ano que vai a haber hasta as eleccións municipais, espacios transversais e máis de candidatura a cidadá que de frente amplio de suma de siglas, como ben comentou antes Alberto, non? Eu creo que o desafío agora mesmo está aí, non? E basicamente porque Federica Monseni, que foi un anarquista que como saberemos moitos e moitas participou dun goberno e foi ministra, recordaba sempre aos seus compañeros e compañeiras que os partidos non toman o poder, é o poder o que toman os partidos, non? Entón, creo que, bueno, de aí é algo evidente que temos que transformar completamente as formas de participación política e que temos que, bueno, intentar aventurarnos a construir algo colectivamente completamente diferente ao que hai ata agora. Moi ben, pois, tomemos onde de tomar, tomemos de quen quera tomar a palabras, de aquí atrás que me den unha colleja, que non os veo, que avisen, pero eso. Supoño que alguén quererá comentar algo. Bueno, está compartimos. Bueno, son Xiao. Darvos as gracias a Galiza Mancero por este evento, que eu creo que é un primeiro paso maravilloso para calquera cosa que poda suceder aquí na cidade, ¿no? Nos próximos tempos. E bueno, comentar, reforzar un pouco a idea, algunha das ideas que saíron, intentar baixar un pouco o discurso tamén a praza, a cidade, non? Eso, falar de que eu creo que malia o proceso de domesticación que vivimos nos últimos anos nesta cidade, nas últimas décadas, e agora de criminalización, como decía Rocío, eu creo que nesta cidade hai unha cidadanía organizada pois con moita forza, con moita intensidade, e que xa se está eso, que xa está facendo cousas, non sei se con un afán electoral, municipalista ou non, pero que sí que está intentando buscar outras maneiras de trascender e de actuar nesta cidade, non? Entón eu creo que é importante que eso quede tamén claro, non? E enriba da mesa. Bueno, como decía antes Santiago, eso, hai unha serie de foros nesta cidade onde a cidadanía organizada se está reunindo sempre co afán, e eu creo que é moi importante, de trascender e de chegar á cidadanía, eso, que non tivo, que non ten esa sorte de ter uns procesos comunitarios ao seu redor que lle permitan xestionar as loitas de maneira comunitaria. Entón, eu creo que aí é onde está agora mesmo a clave, e que todos os que estamos aquí temos que favorecer que eso suceda, e que a cidadanía que non está organizada cada vez teña máis capacidade de organizarse. Non tanto, a mí as propostas, por exemplo, que comentaba Santiso, que bueno, entrou no detalle, e eu agradezo eso tamén, non? Eu creo que son propostas que están falando de como facer que a xente
de maneira individual poda tomar decisións sobre a súa propia cidade. Eu creo que hai que ir máis alá. Eu que hai que conseguir loitar contra ese proceso de domesticación que se vive nesta cidade e que todos, partidos políticos, movimentos sociais, cidadanía organizada, sexamos quen de dotarlle de ferramentas a xente que non as tivo para que empodere, para que ademais eu creo que estamos vendo, non? O comentaste, estamos vendo que cada vez a xente ten máis ansias de ser donos e donas do seu propio sino e eu creo que aí é onde temos que a responsabilidade e onde temos que buscar ferramentas para que eso suceda. Pero quería que había unha cousinha no tema de movimentos sociais e tal, que chegar a xente que non está metida en nada, en movimentos sociais e nada, xente que non fala de política por a súa situación personal ou polo que sexa, e aí tanto movimentos sociais como a xente que está militando en partidos políticos temos que ir á rúa, pero non á rúa nas manifestacións ou asambleas e tal, non é á rúa a falar coa xente, a falar de política coa xente, a falar nos barrios coa xente, na tenda onde compramos, mercar sempre que podamos nos barrios, que eso sempre axuda, e falar coa xente que está ali, falar dos problemas, e dos problemas que ao mellor non sabemos e que eles non saben. A mí pásame moitas veces de estar mercando pois ali no PAN, no mercado San Agustín, e falar coa xente dali, pois mira, pasou isto, tal, eso que pasa por aquí, ah, pois non sabía nada, tal. Eso tamén é un xeito de chegar a xente, que a xente se movilice para e non só para eleccións, porque eu penso que a solución non pode chegar en termos electorales, senón en termos de movilización social, non? E que a movilización social empurre logo aos partidos, incluso apoie cando determinados partidos poda tomar unha decisión difícil contra o Banco Mundial ou contra o Fondo Monetario, non? Pero si de crear esa movilización social da xente que non está aínda metida en ningún movimento. En ese caso, aquí vou participar un pouco, como xornalista sí que creo que temos certa responsabilidade tamén, en canto a que a nivel local non existe un espazo informativo propio, non existe informativa propia. Seguimos a rebufo do que diga basicamente a Voz, pero tamén a Opinión, as radios locais, etcétera, etcétera. Esa IVA, que de algún xeito moi pequeno se comeza a repararse, si que algúns temos que asumir certa autocrítica, e mesmo ilusionarse con que algún día pois a xente pois saiba certas problemáticas, non tamén porque das contas na praza, pero tamén porque as lee pois, nun periódico que non é, vou usar o término contrainformación, que me parece como partir dunha marginalidade ou dunha especie de postura distinta e rabuda sin puramente estética, senón porque a realidade tamén é a que se pode contar doutro xeito. Sí, pero crear espazos de justamente espazos non subalternos, espazos de emancipación. Penso que o 15M nese sentido foi do máis interesante, é dicir, a capacidade de convocar, de moverse iso que nos no noso tempo de estudante estábamos o underground, o redes alternativas e todo iso, non? Vemos que efectivamente, para mí foi do máis efectivo, un aprendizaxe que hai que seguir desenvolvendo, pero moi brevemente penso que na cuestión aquí rompeuse un tabú que é moi importante, que vai cambiar, para mí pareceme revolucionario simplemente iso, que é a cuestión do voto útil, non? Voto útil que creaba unha especie de, digamos, de dependencia, de adhesión incondicional, non? Mesmo de intimidación á hora de votar, é dicir, é que hai que ir por aí porque senón tal. E agora mesmo, digamos que nese sentido crea tamén unha liberdade social moito máis grande. Pero coito que o que non podemos é confundir o nivel do que pode ser non agardar milagres da política, pero sí agardar esa utilidade, digamos, da nova política, é dicir, cuestións, aquí falouse do tema do aborto, falamos de que se están empregando 50 millóns de euros nunha obra absolutamente imprescindible, cando é o consunto desos 50 millóns de euros máis ou menos do que se dedica durante un ano a todas as obras barrios ou todas as obras sociais e todo iso. Iso poner en cuestión esas contradiccións e cambiar simplemente iso xa é unha revolución institucional. Pero para mí o máis importante, falouse algo do caso de un paralelismo co mundo libertario, é dicir, houve unha intelixencia libertaria para saber cando había que tomar parte nas institucións e cando había que ir a votar despois de ver a experiencia do Bienio Negro, non? E todo iso. Entón, eu creo que esa é unha parte, pero que é moi importante, fundamental, non esquecer, é a construción
que eso vai perdurar sempre, independentemente das contingencias da política, esa construcción de espazos, digamos, emancipados, non? No de que a comunicación é un fundamental. Se non temos é construir o digamos, o espazo que nos vai servir para avanzar, mas tamén para defendernos. Se non temos ese espazo emancipado de comunicación, ese espazo non subalterno, sempre imos a estar, digamos, que nos poña ou non unha forca no pescozo, non? Alguén quere participar? Esto contradice un poco. Sí, sí. Efectivamente. Sí, creo que sí, ¿no? Bueno, gustaría contribuir un pouco o debate con algunhas cuestións que estiven apuntando, ¿no?, en todas as intervencións. Que van un pouco na liña da xeración de espazos emancipados, un pouco, e non subalternos, ¿no?, que Manolo apuntaba. O que pasa é que eu creo que existe, e tamén seguindo un pouco esa metáfora do visible e do invisible, a que eu lle dou unha lectura un pouco merlopontiana, non tanto localista, existe un espazo amplamente invisible, por lo menos pola... no sentido en que non está presente nestes debates, que a forza económica. Non sei se os participantes dos movimentos sociais ou os políticos, inclúome, temos unha incapacidade natural de falar e de acometer os problemas económicos, ou simplemente unha cuestión de forza maior, non? Eu creo que esa oligarquía económica, o sea, esa gran maioría, porque a gran maioría son eles, no sentido de que son donos das condicións materiais que despois xeneran as nosas individualidades, o noso funcionamento como colectivos. Toda esa gran oligarquía debería descomponerse, debería decantarse en unha serie de proxectos autónomos que foran capaces de funcionar as espaldas, non tanto as espaldas, senón a amarse ou dun xeito subalterno a esas grandes forzas económicas, non? O contrario de esa descomposición é o proceso de domesticación que estamos vivindo, no sentido de que non somos ferramentas, no noso rol meramente consumista, somos ferramentas desas grandes potencias económicas, e moitas veces o poder político ou as organizacións políticas ou os movimentos sociais, incluso con todo o antagónicos que poidan parecer nun inicio, o único que sirven é como de mecanismo de reproducción de toda esa potencialidade que esta oligarquía move, non? Unha oligarquía que está traballando e que é realmente, se xamos autocríticos, é a verdadeira cidadanía organizada, porque os pequenos productores, pequenos, grandes, medianos, están organizados nun grande sistema global que se chama capitalismo e que nos levan, non sei, cantos séculos de vantaxe, non? Entón, negarse a iso e pretender montar un sistema a marxe dese capitalismo sen coller polo pescozo o principal eixe que sobre o que se artella o capitalismo, que é a forza económica, eu creo que é unha tolemia. O sea, pola nosa parte é unha cuestión de responsabilidade política e cidadana, non? E, bueno, nada, simplemente se apunta. Tony, Dios. Perdón. Era porque non falaba nadie. Aquí se falou de confluencia, de conexión coa sociedade como paso previo para conquistar o poder, neste caso municipal, e eu digo que non é só eso, é que o único xeito de que realmente haxa políticas alternativas en calquer tipo de goberno de esquerda necesitan un respaldo cidadán e unha conexión coa cidade moi potente, porque senón
o como se decía aquí, o enemigo que se enfrenta a oligarquías estas que se fala, muy forte, e entón a hexemonía, ese programa de mínimos, ese ter moita ciudadanía apoyando outro tipo de políticas é fundamental, ¿no? Si non crease moita frustración ante gobernos que chegan en teoría sendo alternativos de esquerda, e cando moitas veces se conquista ese poder que non é tal, non é poder, pois non son capaces de materializar ese programa alternativo. Por lo tanto, é un paso indispensable a potencia da conexión do que sexa, se fala candidaturas cidadáns, do que sexa, ten que ter un respaldo de ideas e de personas moi potente detrás. Vou preguntar. Neste sentido, bueno. Son unha preguntinha, unha cuestión. Sobre todo a César e a María Xosé, non? Digo por ter participado en experiencias e tal. Non sería necesario facer unha autocrítica das experiencias que houve até agora, chamese gobernos bipartitos, de alianzas e de tal, que derivaron nunha especie de microgobernos, non? O que está claro, non vou eu agora debullalo, sino que por iso pregunto, pero que fracasaron. É dicir, que houve aí algo que non funcionou. Seguramente, o que comentou antes, a intervención anterior de Antón, ten que ver moito esta desconexión que se produciu, non? Entón, se non sería necesario, estamos agora nunha nova etapa de expectativa, digamos, incluir nesa nova alternativa, incluir esa, que a xente perciba de que isto non vai ser outra, non, simple suma de... penso que non falta explicarse máis, non? Comezo eu, non? Porque, ben, sabedes que participei nese goberno bipartito tan vilipendiado polo Partido Popular, fun concellera de Cultura na anterior legislatura. Seguramente existen múltiples razóns, non é a dificultade que temos os partidos de esquerda, os partidos nacionalistas ou en xeral os partidos transformadores para poder contar o que facemos, non? Quero decir que sempre en núcleos moi reducidos, que a veces se valora, bueno, pois o feito de xeito positivo, pero en núcleos moi moi reducidos. Eu creo que nos temos moitas dificultades. A mí gustaríame ser tan optimista como é Irroci sobre as redes sociais e tal, non? É dicir, Pablo Iglesias é o seu programa nunha tele convencional onde está salindo, polo tanto, siguen aí a credibilidade que teñen, xa digo, a prensa escrita, a televisión máis convencional, sigue sendo unha ferramenta potentísima para que, desde logo, organizacións políticas, rupturistas, transformadores, temos dificultades para facelo. Eso é unha parte, a parte, digamos, de comunicación, de contalo. Logo existe outra parte que, bueno, pues tan importante como esta, que non é só unha cuestión de comunicación, non? Formar parte dun goberno co Partido Socialista nesta cidade, con todo eso que el traía de fora, creo que a nos nos tuvo un custe electoral, social, importantísimo. Seguramente peor electoral, ou polo menos polo que eu falo, polo que intuo, peor electoral. Polo tanto, eses bipartitos con un PSOE, bueno, que non sei que o vimos, toda... non falo solo o que está agora a suceder coa abdicación do rei, e o que fixo cando nos deixa os pés dos cabalos e en 15 días modifica a Constitución para entregar neste caso, o Estado, pois, o que lle pedía a Troika e o Banco Central Europeo, non? Polo tanto, dificilmente creo que o Bloque será capaz nesa mesma conxuntura de volver a un goberno que, visto o que vos decía, servizos sociales, un área que non levaba, da que coñecía pouco, pero que tiña un orzamento importantísimo que respondía ás necesidades e que deste Partido Popular acabou con el. Ou podría falar de educación igual, ou podría falar, como neste momento,
Cestas vampiriza, que é unha única concellaría, eu solo levaba cultura, non era responsable de festas, pero neste momento é unha única concellaría e a actividade festiva vampiriza a actividade cultural, bueno, máis alado que está a pasar co San Xoán, que eu creo que é, vamos, de delito, non? O sea, falamos por enriba de 600.000 euros nunha festa que non precisaría nada, non? Por lo tanto, claro, ahora cando falas coa xente, incluso os teus erros poden quedar minimizados por un Partido Popular, pero eu sí que creo que nós tivemos un problema de comunicación importante, pero seguramente tamén un problema de como, bueno, 4 anos tamén non dan cara para grandes cambios, pero seguramente nos equivocamos en cousas concretas que non te deixan facer e que non eres capaz, pues, de plantarte, non? Un goberno que viña, bueno, pues, de 20 anos levaba gobernando o Partido Socialista, non? Por lo tanto, creo que esa non debe ser o camiño polo que nos movamos sumando forzas, non debería ser por aí, non? Bueno, en primeiro lugar, é complicado, dentro da situación que tuvo BNG, é moi complicado porque, al fin e al cabo, estaba gobernando con un partido que era do réxime. E, lóxicamente, unha forza alternativa que o que pretende é, pues, outro tipo de políticas, bueno, pues, ten que estar todos os días aí, con, bueno, frente a frente nunha mesa, con alguén que non quere cambiar as cousas, e que máis, que quere ser totalmente continuista, porque o que venían eran os herdeiros do vasquismo. Eso, obviamente, ya limita toda a capacidade realmente de acción política e de gobernanza. Pero logo, eu penso que o tema é que non se deben artellar posibles gobernanzas desa maneira. E por iso volvo outra vez ao de antes. É que é necesario ter claro xa antes de partida os puntos básicos comuns que son definitivos e que al fin e al cabo son os que verdadeiramente inciden na cidadanía. Porque logo hai outras moitas máis políticas que sí que inciden, pero en menor grado. Entón, esas teñen que estar claras antes, xa, para que despois, cando se chegue, da maneira que seña, con un movimento asociativo, con un movimento cidadán, con un frente de partido, non importa o que seña, da maneira que seña, que este clarísimo como se va a actuar, dende logo, nesas líneas mestras, que se atúe aí. De aí o tema de un programa participativo donde se definan esos puntos fundamentais que van a definir realmente a calidade de vida dos coruñeses e das coruñesas. Creo que si se consigue iso, independentemente do formato que seña, que se podería debatir moito cal é o mellor, conseguiríamos, dende logo, para maio, realmente transformar esta cidade, e ademais dunha maneira en positivo, porque sería algo que sería funcionando, sumando e coordinando, non dos forzas, tres forzas tirando en ese poder cada un hacia o seu lado. Eso al final, pues, xa o sabemos todos nunha mesma casa, non? Cando intentamos, si os tres ou cuatro membros da familia cada un tira para un lado, esa casa al final non está coercionada e non está ben artellada. Cando están todos traballando no mismo eido, eso funciona. Entón, a mí pareceme fundamental ter moi claros puntos concretos, básicos, os que máis te importan a cidadanía, que a cidadanía os defina, e que as distintas organizacións rupturistas, indo como vayan, asuman eses puntos, e a partir de aí o entendemento é moito máis fácil. Non, falábamos de fadas de formatos, e que saiu antes o caso de Barcelona e a da Colau. Eu creo, vos pido que ensese que concrete, o sea, por exemplo, o formato da Colau en Barcelona é trasladable a Coruña, serviría, etcétera, etcétera, para a mesa e para todos. Sí, un no, queres o pues non vería mal, Non vería mal. Sería un gran avance. Eu creo que obviamente ese sexto non só se necesita aquí, sino que se vai facer en moitas partes, que se vai a replicar. O que pasa é que, bueno, quer dizer, hai que ver como é esa suma, quer dizer, todas as forzas rupturistas e tal, hai que ver como se declina, ¿no? Porque, bueno, eu creo que hai un colega que dicía outro día unha frase, ¿no? Os vos análises non hai que escoitalos cando son irreversibles, ¿no? E por que digo isto? Porque todos aquí estamos falando, ¿no? Hai que darlle a palabra a cidadanía, hai que darlle... E finalmente estamos caendo en máis do mesmo, que non queira ver
que o secreto está en non defender o campo político propio, senón que abrir radicalmente, non aos movimentos, a xente, buscar os mecanismos de que a xente participe, non vamos a ninguna parte. Falado desde da cuestión mediática, vivimos na cidade de La Voz de Galicia, La Voz de Galicia que conseguiu, digamos, que tirar para baixo o actor político máis inteligente que houve nesta cidade moito tempo, Alén Doiro, non? E creo que vamos, ou enfrontamos claramente que non hai posibilidade, primeiro, de cambiar a opinión pública se non axitamos radicalmente e como poidamos os barrios, e segundo, se chegáramos a construir algo e se chegara a alterar o tabuleiro político de María Pita, se non somos conscientes de que non, se non fixemos ese traballo previo de axitar e de facer que a xente faga un espacio así, nunca poderemos facer ningún tipo de políticas públicas transformadoras. Eso é Santiago. Evidente. Sí, ben, a pregunta que facía, se era trasladable o tema da con agua aquí á cidade. A ver, penso que calquera cousa pode ser trasladable aquí, pero preocúpame o tema desta especie de mesías, ¿no? de que pode haber un mesías que sexa Pablo Iglesias ou Ada Colau, xente que, bueno, o respeto e tal, e que as cousas se fagan porque hai unha realidade social que as pide e que as queren, non porque de repente a xente diga, oh, que ben, esta persoa está moi ben, fala moi ben, ou fai estas cousas que está moi ben, sino porque hai algo detrás, ¿no? A mellor isto corremos o risco de que alguén pense que porque estea Ana Colau nun movimento xa vai ser dabondo para poder facer unha gobernabilidade na cidade de Barcelona, na cidade da Coruña, ¿no? Se non hai unha cousa detrás que sexa pues, un apoio social importantísimo. E cando falo de apoio social importante, ten relación co que falaba de antes do bipartito, ou do bipartito cando foi Galicia, ¿no? Cando se quere ir contra o poder económico, que falaba aquí o seu compañero, ¿no? Cando se quere loitar contra eso, a resposta vai ser moito máis forte da que ler. E cando recibimos esa resposta, ou temos a forza necesaria para facerlle fronte, ou non se pode facer. Esa resposta ten que ser como con coa xente, ¿no? Un exemplo breve que é o caso do golpe de Estado de Ecuador, en Correa, cando Correa votou a xente do Banco Mundial, do Fondo Monetario Internacional, recibiu un golpe de Estado, un intento de golpe de Estado. E se saiu del foi porque tiña apoio popular. Logo podemos, non é o debate se Correa é bo ou malo, non, pero ese é o feito que tiña apoio popular. E cando Chávez, que tampouco quero falar de Chávez se é bo ou mal, sino cando dicía que Bush cheiraba azufre, era porque tiña apoio popular detrás e podía ser chulo. Así de simple. Rocío. Quería, bueno, ao fío da pregunta que faz, pero antes quería deixar un pouco a miña opinión clara respecto do tema dos liderados. Non creo nin que se deba entrar, que é o que van a facer os medios, entendo, hexemónicos, a partir de agora co tema de Ada Colau. Non creo que o liderado de Pablo Iglesias teña nada que ver co liderado de Ada Colau. No, Pablo mismo, Iglesias, como ben decías, e depois, bueno, o caso de Podemos merece análises de todo tipo, positivos, negativos, críticas e aplausos. Pero bueno, sí que é unha figura mediática con medios hexemónicos e, bueno, con unhas capacidades, as súas maiores críticas en moitos casos, e aí volvo a sacar a miña militancia viñeron polo tema da ausencia do tema feminista e un pouco do tema de machirulismo, no, na política, non? A marxe diso, creo que podemos ser un proxecto de outra envergadura, non quería entrar moito no tema ese, sino un tema na importancia do liderado dunha Ada Colau. Creo que eso, que é perigoso que xa nos aquí empecemos a falar así, non, desas dous liderados, que vai perxudicar a un proceso que creo que é moi distinto, que busca outra cousa, que creo que non son incompatibles, que posiblemente en Barcelona e en outro sitio se podan conxugar ambas propostas. Ada ben da PA. A PA foi un movimento que, como ferramenta, triunfou nos movimentos. Ben de unha coxuntura dunha xente que, en principio, partíamos de que eran non enemigos, pero eran prácticamente a xente que apoyou, o sea, que facilitou. Falamos de propiedade privada, falamos de xente que se embarcou en hipotecas, que foi, e que en un principio era xente que incluso desde os movimentos, pues era como, joder, aquí a todo o tema da burbuja inmobiliaria, en parte ben porque nos deixamos embaucar a xente que se adicou a comprar, e sin embargo a PA consigue que, sacando eso, máis o resto de xente, que un movimento cidadá de fora, non un movimento social que non xurdira, sino por cidadas que se embarcaron a mercar casas. O sea, un orixe totalmente distinto. E me parece moi perigoso falar de
que nos xa empecemos a falar de esa dualidade e que son parecidos os liderados. Eu creo que non teñen nada que ver, aparte de que Ada sexa unha muller e que sexa unha muller que xurdiu dese tipo de movemento. Non, eu sí creo que é unha das posibles fórmulas a ter en conta nunha cidade como esta, tendo en conta justo lo que vimos falando de antes, ¿no? Pero quería deixar claro ese tema de non igualar os liderados de esas dúas formas, que non houvese un error grave. Contestar un poquinho, a ver, igual explíqueme máis, non quero comparar de sitio que se sean o mesmo tipo de liderados, no, senón de pensar que porque estén determinadas persoas un movimento máis ou menos atractivo, eu respeto moitísimo a Bacolao, que moita xente pensa, como están eses aí, eu xa podo estar tranquilo porque xa os apoyei. E non, cando esta xente, sexa quen se calquera movimento a Bacolao ou que quera, se chega a ter forza para estar no poder e poder cambiar cousas, ten que ter un apoio detrás brutal da xente para poder facelo. De sentido, porque moita xente pensa, como está xa a Bacolao, como a persoa que penso que todos aquí respetamos moitísimo, que xa vai poder facer ou deixar de poder facer, e non chega. Logo, cando le reciben as bofetadas do poder económico, nos temos que estar ali para axudar a recibilas. Eso é o que quero dicir. Querías intervir? Non, con relación, porque atopo importante a pregunta que precisamente faz, non, con relación da referencia de por que guañé en Barcelona, pois en dous días dende que se formulou, de repente colleu unha cantidade de consenso, ata incluso os mesmos partidos políticos que moi responsables de realizar o modelo Barcelona e incluso o idealo, pois precisamente colleron e empezaban a marcar posicións de achegamento, non? Hai unha, me parece que con relación, digamos, tentando dar outra banda ao enfoque de liderazgos que estaba a desafalar, quero dicir, aquí coincide que precisamente co exemplo que poñías Alberto de Ada Colau e Manuel Delgado, ambos aunan, e particularmente, claro, no caso de Manuel Delgado, moita máis longa e visible trayectoria, o máximo engrasamento entre producción discursiva e acción política, non? Entón, realmente a mí me parece que un dos aspectos que debemos analizar, eso un pouco conecta cunha das intervencións que por lo menos me parece que puñas ti aí, Alberto, varios os puntos, me parece que de máis para mí os que atopo de máxima urxencia ou de emerxencia de cara a empezar a estructurar este tipo de alianzas das que se está a falar, non? É que precisamente por exemplo, a descripción do modelo Barcelona, que curiosamente agora neste precisamente de un xito obsesivo pola última corporación de goberno está, parece ser implementado con 20 anos de retraso obsesivamente aquí na Coruña, non? Precisamente falaba de obsesión polas festas, obsesión por obras estetizadoras, obsesión polo espacio público como un espacio de representación e continua excitación e animación, pois bueno, eso está Manuel Delgado, pois xa por referirme bibliográficamente no primavera de 1992 xa estaban perfectamente artellado, descrito a denuncia e a crítica ao modelo Barcelona. Entón, a mí no que me parece que debíamos analizar, incluso máis aló da cuestión do liderazgo, que é fundamental, é ver como, ese discurso, que empezou sendo un discurso minoritario, acabou cos anos collendo unha legitimidade que incluso as propias vanguardas intelectuais responsables da implementación do modelo de xestión urbanística a Barcelona tiveron que coller, aliarse ou asumir o discurso de Manuel Delgado. A mí me parece que entón, en ese senso, de cara ás alianzas, isto, bueno, desculpade porque seguramente soará moi inxenuo, non? O que atopo personalmente cunha maior necesidade é necesidade dun proxecto de cidade. É dicir, hai unha confluencia en elementos comuns, pero moi xeralizables e seguramente en moitos casos importados ou referidos a outras cidades. Pero o que moitos de nós sectorialmente vamos recoñecendo en canto a análise, crítica e proposición, falta precisamente engrasalo. Eu no meu eido, pois bueno, podo ter certa argumentación crítica e certa, ou mellor, certos xeitos ou certas estrategias para abordalo, pero realmente en cuestións integrais faltan. Entón, claro, nese caso, no caso de Guañén, tiñamos esa parte, por unha banda, toda esa producción discursiva, pero despois todo o ensayo e a proposición a partir de todas as experiencias de autoxestión.
que en moitos casos eran vindicadas tamén por eses personaxes aos que se lles confía o factor do liderazgo, ¿no? Entón, para rematar, nese sentido tamén me pareceu, por lo menos a mí me pareceu moi dos aspectos, digamos, conceptuais, non estratégicos, máis interesantes, porque me resulta novo, que teño escoitado esta tarde precisamente como, digamos, ese enfoque para empezar a analizar o galeguismo en Galicia. Parece que é fundamental para desmontar, desarmar certos elementos de hexemonía nesta cidade e facer, pois, por exemplo, o que comentabas desa dimensión claramente españolista e como funciona, como opera. Non só como elabora o seu discurso, senón como consigue facelo operativo hexemónico. Entón, eso atopo que máis alá. Entón, nesa condición de elaboración de proxecto, tamén o asociaría coa cuestión da participación, ¿no? A mí me parece que eso que ven claramente da ciudadanía, dos movimentos sociais, ten que vir moito antes de cando empecemos a incorporar o adxetivo participación, porque entón sí que a cuestión da participación é moi doado que calla neses aspectos, neses perigos dos que Rossi pois nos advertía. Bueno, respecto ao que decía o Juan Moscara, que tamén é un especialista na cuestión de que podemos aprender moito, non? O modelo de cidade, decía Barcelona, a cidade turística, non? Cidade orientada á atracción de inversión, a atracción, o sea, monumentos visitables, etc. Claro, é unha cidade creada polo capital, o sea, por eses intereses inmobiliarios que, aparte, neste momento son máis visibles que nunca, non? A relación estreitísima entre banca, político e constructora, non? Claro, por aí deberíamos empezar. Quen elaborou o discurso alternativo de cidade adaptado ao caso galego? Pois tamén é unha carencia que temos, non? O sea, o Manuel Delgado fíxolle un favor enorme a nivel de, digamos, de alicerce crítico e teórico a moitas persoas que teñen a intención de cambiar, ¿no?, a cidade, ¿no? Aquí ao mellor temos o máis difícil, porque, por exemplo, nin tan sequera temos unha historia do vasquismo como correspondería a tela, ¿no? O sea, o seu proxecto de cidade foi paralizado pola crise, ¿no?, que foi aquí impedido que se trasladara a refinería para fora, por tanto, os capitais xerados polos especuladores, aí se fixese, pues, unha parte máis do xardín, non? Que é como concibe esta cidade, non? Pero non temos aínda, non? O sea, non temos, faltanos ese discurso, e ese discurso, aparte, é un pouco inxeno pretender que se cree desde dentro dos partidos políticos, porque non é o territorio máis fértil o pensamento, moitas veces, porque están ocupados outras cousas, non? Respecto da forma política, non? Respecto da participación, é un camiño que non, o sea, o Rancière definía a política como disenso, non? O sea, de feito construí todo un discurso contra o consenso, non? Contra, falaba tamén un compañero antes da cooptación, non? Como desde o poder, pois, se preestablecen unhas políticas que vayan a recoller as aspiracións de certos grupos sociais que son previamente definidos como axentes sociais, non? Non é un espacio sin conflito, máis ben é un espacio con conflito, é o que Rancière falaba da política como disenso, non? É dicir, é necesario que nos visibilicemos como xente que está fora da política, non? Que non somos, digamos, recoñecidos como axentes políticos, non? E esta é unha dinámica de participación que nunca elimina as contradicións. O sea, o caso, tamén é inevitable que miremos fora, non? O caso de Mas, non? Da experiencia bolivariana de Evo Morales, xa sin entrar no aspecto do liderado que daría para outro debate, non? O caso famoso da estrada de Tipnis, non? A estrada que iban levar cara a unha zona petrolífera e que entrou en conflito, non? Os intereses xerais, digamos, da nación de Bolivia cos grupos ecoloxistas e indixenistas daquel lugar, que son precisamente os que apoiaron a Evo cando chegou ao poder, non? Eso significa, máis que nada, máis alados que se queremos facer unha visión antiproductivista ou desarrollista, non? Esas críticas hai que deixarlas para outro momento, simplemente a nivel político, é que non hai conciliación. É dicir, sempre vai haber un lugar de conflicto e entra dentro do goberno, non? E mesmo para Evo, que o seu partido se chama Movimento Socialismo, que continuamente apela aos movimentos, chegado o caso, cando tuvo que asumir o poder, pois entrou en un conflito con parte deses grupos que o sustentaban e apoiaban. Todo iso vale ter algo,
¿Cómo? Puedo desobedecer a orden. Puedo desobedecer a orden y... Manolo. Eu penso que importante o moi importante o que moi importante o como e que van xuntos, pasa como na escrita, na literatura, no cinema e tal que na actividade creativa. Eu penso que estamos aquí a falar de tamén dunha actividade creativa, non? Que construir outras realidades, non? E ten moita importancia o que e o como, é dicir, os nominalismos pois non sei, eu penso que porse a debater, a mí recordo un pouco o conto aquel de que pe cose ao polo, non? Sempre vai cosear, sempre o polo non é o apola, non son perfectos, non? Entón, o importante é outra cuestión, non? Pode, hai un momento do flash, un momento de que aparece aí como medium, pero sustancial é que iso vai ir para adiante, vai significar algo se hai, evidentemente, se fai o mapa, por exemplo, no caso concreto, en Coruña, se temos o mapa do malestar, non? É dicir, sabemos que o que a xente non, no fondo non quere, sabemos, ao mellor hai cousas que parece que están ben e son un desastre, entón hai que revelar, hai que destapar, hai que descubrir, non? Aquí a moita xente mesmo non sabe que pechan plantas de hospitais durante o verano, non? Ben, entonces aí está a detectar o mapa do malestar e como organizar, digamos, como organizarse, como artellar esa alternativa, non? Que eu penso que cada cidade tamén pode ter a súa tradición e hai que aproveitar o que pode ser máis operativo, porque ao mellor se fai, digamos, un acordo de moitas siglas e resulta que non é necesariamente o que vai dar unha alternativa. Iso, non? Fundamentalmente, desde logo, é importante, eu dicía antes, de que o nominalismo non é decisivo, pero tamén é importante que, digamos, o asunto presencial, é dicir, as redes sociais, para min, non poden, dicir, son dous pés, ou utilizar todas as ferramentas posibles para crear ese espacio de comunicación, mas tamén ten que ser algo presencial, algo que a xente identifique en carne e oso. Entón, a cuestión para mí estaría iso, en conseguir unha sintonía entre o que e o como, o primeiro traballo fundamental é elaborar ese mapa de malestar na cidade. Tome. Ben, bueno, eu quería destacar unha curiosidade que tanto Vázquez como Lendoiro acabaron de embaixadores, un no Vaticano e outro na FIFA. Non sei se algún tipo de relación aí misteriosa, tal. E tamén quería falar dun tema que esqueceuse, nos quedou o tema medioambiental na nosa cidade, como está a sufrir, pois, a nosa costa e o noso entorno por unhas políticas tamén penso que nefastas para o que é o medio ambiente, un tema da reciclase de basuras que temos na cidade, que é un desastre, que se fixo no seu momento, é unha boa idea, pero que ao final resultou ser desastroso porque non se desenvolveu ben, e logo o tema da cantidad de lixo que botamos todos a nosa costa de moitos xeitos, non? Dende, antes falaba con Manuel, a solta de globos que fan, por exemplo, no Día da Ciencia na Rúa, que é increíble, se supón que é ciencia, non? Saben que as cousas non desaparecen. E tamén, pois, no tema de San Xoán, como vai acabar a praia o día seguinte, que podedes botar unha ollada. Falando tamén de San Xoán, un tema que afecta, eu penso, que é unha especie de tema orwelliano, que é a cámara que está ali posta na coraza do Orzán, unha cámara de vigilancia, penso que de resolución sideral, que di que vai controlar todo o que se mova. Supenso que a política que lle interesa o señor Negrei. Ben, pois, bueno, a ver, primeiro, un pouco o fío do que se falaba aquí, modelo de cidade, non? O Bloque Nacionalista Galego fixo un programa electoral hai 3 anos con todas as asociacións de veciños e veciñas da cidade, con todos os movimentos sociais, e en ese resumo de modelo de cidade falábamos, non? Esta é unha cidade galega e que nos parecía que tiña que leválo aí escrito, non? Como descripción do que queríamos para a cidade,
esta é unha cidade que necesariamente para ter futuro ten que ser sustentable. Esta é unha cidade metropolitana e cuarto, e que para nós era tamén un pouco así os alicerces básicos, esta é unha cidade de barrios, esa cidade diversa, diferente, e que agora nas obras da Mariña nos tamén nos parece que se cadra un dos traballos que temos por facer é decir que isto é unha obra, bueno, o decíades algún de vos, é decir, centro versus barrios, que verdadeiramente se lle está roubando a esa cidade de barrios tan diversas e con tantas necesidades o que se está metendo nunha obra inútil. Por lo tanto, non digo que necesitaremos seguramente ese constructo teórico, pero que esa idea desde abaixo, desde os movimentos que nos axudaron a facelo, está esa idea e ese modelo de cidade. Eu tamén son moi pouco partidaria de importar propostas que poden valer para Barcelona e non para outro lado. Decía a concelleira de Cultura do Partido Popular na primeira das entrevistas que lle fai a Voz de Galicia, que lo que quería era que a cidade, que a Coruña fose un satélite de Berlín. Entón decía, por que satélite? Pensaba eu para mí, non? Aquí o que queremos ser é unha estrela e unha constelación, non queremos ser satélite de ninguén, non? Entón eu nesa idea me parece que é difícil e que non é bo para a cidade, non é bo para Galiza importar modelos de outro lado, que xusto que precisamos é ter a senda propia, saber como facelo, axudarnos entre todos e desde abaixo facer algo que verdadeiramente lle poida facer frente ás políticas do Partido Popular. Esther. En relación, bueno, con o último que estaba falando, que falaba Juan, ¿no?, sobre o tema do modelo de cidade, eu creo que hai tres puntos. Obviamente, isto sí que dá para outro debate enorme, porque realmente é o alicerce da alternativa que se ten que construir, ¿no? Pero creo que hai tres puntos que son os bases sobre os que temos que ver. Primeiro, ese modelo de cidade está totalmente relacionado co modelo productivo, co cambio de modelo productivo que necesitamos e que queremos para a nosa cidade, ¿no? Eso é fundamental porque vai a definir as capacidades económicas, vai a conseguir o traballo necesario e vai a conseguir a sustentabilidade necesaria nunha cidade de aquí ao futuro, con un tema que non falamos nada, que tamén sería moi digno de falar noutra ocasión, que é o tema do PECOIL, é decir, da situación da crise enerxética e ao que nos leva esa situación. Eso por un lado. E logo, por outra banda, dentro do modelo de cidade temos que pensar non no modelo de cidade, sino no modelo da nosa bisbarra, porque está claro que dende a cidade da Coruña, dende a institución, dende o Concello da Coruña, só podemos dictar normas ou facer propostas a nivel Coruña, pero sí que tamén, por lo que significa Coruña, pois temos o compromiso ou a obriga pois de liderar a nivel da bisbarra, ¿no?, pois por as capacidades da propia cidade, por o número de habitantes que ten en relación co resto da bisbarra, para así construir algo, un modelo de cidade ou un modelo de bisbarra con ese cambio de modelo productivo. Un dato solo para deixalo, xa se falou antes, non, ese modelo de mobilidade. Non vale de nada definir un modelo de mobilidade interno cando resulta que están entrando máis de 100.000 vehículos todos os días na nosa cidade. Eso, obviamente, temos que tratarlo todo unido. E logo, a nivel productivo, pois, por exemplo, a enorme capacidade que ten toda a nosa bisbarra para relanzar unha actividade primaria fundamental como é a agraria, porque o que temos que buscar é a soberanía alimentar. Eso se pode fomentar dende a cidade da Coruña, que é a que máis capacidade económica ten de todos os concellos para relanzar eses proxectos, pero ten que ser un traballo común entre todos os concellos da bisbarra nese sentido. E por último, algo que tamén comentaba María José, fundamental, ¿no?, a Coruña é a cidade dos barrios. Eso temos que recuperalo, é que senón o estamos perdendo, é que moito, moito da situación desastrosa económica que temos en estes momentos, é desarticulación social, ben dada por esa problemática e, bueno, por as grandes superficies, é o que todos conhecemos. E xa para rematar, en relación ao que falábamos na primeira intervención, non, pois que estamos nos momentos históricos, por suposto, que temos a posibilidade de facer unha quebra democrática, que temos a posibilidade de facer esa ruptura democrática, pero ollo, que o inimigo está armado, é máis rápido que nós,
E ten moitas máis posibilidades porque ten moitos máis medios, con lo cual necesitamos empezar a articularse a propostas e alternativas, porque senón nos pode pasar algo que sempre suele pasar dende a parte da esquerda, que debatemos e cando nos realmente estamos en situación de afrontar unha batalla, a batalla xa a ganar. Entón, importante en ese sentido eso, que rapidamente empecemos a articular, empecemos a traballar, empecemos a debatir como somos quen de presentar esa alternativa que transforme esta cidade e que lle dé unha oportunidade aos coruñeses e coruñesas. Tony. Sí, bueno, eu falei moito xa e ademais un pouco tramposo, sendo da casa, que organiza isto rematar. Non, eu simplemente, xa que falei bastante, simplemente, bueno, eso, deixo aí esa idea máis que unha conclusión da, pregunta, non? de como habería que artellar de abaixo arriba, de cidadanía, principalmente movimentos sociais, despois partidos como un espacio bueno, probablemente necesario, como se fai para que construamos unha proposta ilusionante e na que todos e todas queiramos participar en base a, bueno, ao moito se fala do dereito a decidir, non? Eu creo que hai que traer o dereito a decidir ao local, ao barrial, a participación radical e en base a unha palabra de orden que creo que é básica, que, bueno, a democracia, non? Como construimos ese espacio transversal, cidadán, democrático e pola decisión colectiva e radical. Hacedos que tamén se consideran desde a desobediencia. Sí, como tamén son da casa e tampouco son moi... non se me dan ben así os grandes discursos así de conclusións ni nada. Sí, o único, aproveitando que estades aquí, as forzas representativas de partido, lanzarlos a miña opción así rabuda, que eu son moi fan dos gobernos en minoría, que non teñades medo de facer unha boa oposición ou de si logramos sacar algo adiante de outro xeito, que os gobernos en minoría poden romper e revolucionar un pouco. Bueno, que son tamén fan bastante do conflicto, ¿no? Entón, ahora, cando falabas un pouco da cohesión e tal, incluso en María Pita, falta de cohesión, me parece que si pode reventar algo, a mí non me importaría que reventara María Pita, si despois é para crear algo. Que nos quedásemos cos termos estos de por lo tanto, por lo termo revolución, que insisto, que eu asumo como que a necesidade que teño agora mesmo, é máis desde a miña militancia feminista, e a ilusión por ver de seguir debatindo e de seguir probando esas formas de participación real que teñamos todas e todos na cidade, no país, na bisbarra, nos barrios, e nada máis. Manolo, que era a última. Si non quedo me que o síndrome da escaleira que vexan os franceses, que cambios de marchas dixen, ai, non me diría porque non é eso. Para mí, un asunto bisbarra, comarca é fundamental. Eu penso que se pudera, convido a fago unha medida das posibilidades un chamamento de previa a todo. Primero, que a xente saiba que se pode gañar, desta vez. Despois, como primeiro paso, se houvera un encontro de movimentos sociais a nivel de bisbarra, unha especie de marea atlántica, para comezar a reflexionar sobre todo isto e lanzar digamos un programa de mínimos, ¿no? Pois ao mellor estaría ben. Pois nada máis, moitas grazas a todos, grazas a Galiza no Cero, a Casa Tomada. Só podo decir que, bueno, os que o vexan pola tele non o saben, vos sí, pois é a véspera de San Xoán, esa auténtica festa popular da Coruña, absolutamente secuestrada agora por un discurso cutre, vertical, absolutamente demencial, polo que organiza o Concello desta cidade. Se dentro dun ano esa festa se libera do seu secuestro, volve a ser popular, seguramente lembraremos con moita felicidade esta pequena faísca que foi este programa. Moitas gracias a todos e a verdes.